Bueno, buenas tardes a todos. Mira, desde o proxecto Terra se plantexou o facer un traballo sobre paisaxe. Os documentos marcos de partida cos que empezamos a traballar foron, por unha banda, o Convenio Europeo da Paisaxe, que foi o que onte xa se vos falou Paco del, e a Lei 7/2008 da protección da paisaxe de Galicia, que non é outra que o marco xurídico no que se basea o Convenio Europeo da Paisaxe para darlle un marco legal á paisaxe no noso país. A nivel de paisaxe, estes son os dous documentos base, pero, desde o punto de vista educativo, non podemos renunciar en ningún momento aos nosos deseños curriculares. Ben sabedes que estamos nun momento en que non sabemos onde estamos. Por un lado temos a LOE en segundo e en cuarto, e temos a LONCE en primeiro e en terceiro. E o próximo ano non sabemos se temos a LOE, a LONCE ou temos algo. Polo tanto, os nosos materiais os adaptamos e nos baseamos en ambos currículums. De feito, se vos tedes todos o libro, verdade? É mellor telo na man e poder así manipulalo, na medida que logo vamos a explicar como se desenvolven as diferentes partes e actividades. Entón, se no libro do profesor abrides ao final de todo nunhas páxinas grises, aí tedes todo o desenvolvemento curricular que, por un lado, a LONCE e por outro, a LOE, nos oferta para poder traballar a paisaxe desde os obxectivos e desde as competencias básicas e as clave de primeiro, segundo, terceiro e cuarto da ESO. Hola. Esa parte gris. Entón, todos os documentos que se propoñen están baseados tanto en unha como noutra lei. A verdade é que en materia de paisaxe ningunha das dúas leis se contradí, nin ningunha das dúas leis aporta nada novo. Polo tanto, é lerse unha e prácticamente poder adaptala. Por outra banda, fora do que xa é o ámbito do instituto e do deseño curricular, nos apoiamos nuns materiais que tiñan editados o Observatorio da Paisaxe de Cataluña, que é Cidade, Territorio e Paisaxe de Cataluña. Se abrides o libro do alumno na primeira folla por detrás, tedes aí a dirección web destes materiais, e se alguén lle apetece botarlles un vistazo, registrandovos como usuario, podedes tamén acceder a eles. Son materiais de paisaxe de Cataluña. Entón, temos por un lado materiais de paisaxe, por outro lado marcos educativos e unha proposta catalana sobre o estudo da paisaxe para estas cidades nas que nos traballamos. Cal é o obxectivo de todo isto? Facer uns materiais o máis multidisciplinares posibles. Mirade, a nos non será moito máis fácil decir sae a LONCE, sae o material de libre configuración coa asignatura de paisaxe e sustentabilidade. Bueno, chicos, aí tenéis, ese é o libro de texto. A verdade non, para nada foi así. Cando saiu publicado o currículum da LONCE con esta materia de libre configuración, estes materiais de pagos xa estaban entrando en imprenta. Entón, vendos e vendo o currículum, perfectamente se pode impartir a materia usando estes materiais. Pero, sinceramente, a nosa idea foi a de crear uns materiais multidisciplinares que abranguesen a maioría das materias e a totalidade dos niveis do ensino secundario. E o motivo? Pois o motivo é, principalmente, non estorbar. É dicir, se eu chego a un instituto e lle digo, ou se alguén chega ao meu instituto e me di, toma Rocío, mete isto, o primeiro que se nos ven á mente é, si, hombre, era o que me faltaba. É dicir, tal como temos a nosa situación de damos a nosa materia, mais damos dúas ou tres afíns, mais temos a LONCE e a LOE ao mesmo tempo, mais unha titoría que é de lo máis divertida, o que menos nos interesa nestes momentos é que veña alguén de fora que se aburría e nos meta un material novo. Polo tanto, esa é a primeira idea que nos intentamos desbotar. Estes materiais pretenden axudar
pretenden implementarse dentro de o currículo xa establecido e a programación anual establecida por todos os profesores e, desde logo, non interrumpir para nada a marcha. Como se poden usar? Se poden usar fundamentalmente pois como a nós nos dé a gana. Podemos aproveitalos de moi diversas maneiras e, ademais, non necesitamos facelos continuos. Eu podo traballar con pagos en primeiro da ESO 2 semanas, en terceiro da ESO 3 semanas, deixalo, volver, non son materiais acumulativos. Podemos usalos en diferentes materias, nunha materia ou de maneira solta como a nos veña. O máis importante é ter conciencia de que estes materiais podemos usalos pois según o noso criterio. Así é todo, nos plantexamos varias estrategias de actuación, sempre dentro do marco de non molestar ao profesorado, introducindo unha carga de traballo nova ou maior dentro da apretada programación que temos todos os anos. Como podemos plantexar ou traballar con material de pagos? Pois, podemos facer unha análise global da paisaxe, dunha paisaxe, ben sexa unha paisaxe próxima ao alumno, onde se analizan os medios abióticos, os medios bióticos, os medios antrópicos, infraestructuras, se traballa a literatura ou se traballa a vivenda popular. Ou o mesmo, pero nunha realidade absolutamente dispar á vivida polo alumnado. Eu dou clase, traballo nunha vila de litoral, pois lles presento aos meus alumnos como se vive nunha vila ou nunha aldea de interior. De tal xeito, eles teñen uns preconceptos propios do seu hábitat e aprenden ou se dan conta de como viven outras persoas dentro do seu propio país. Sería unha visión global dunha paisaxe. A segunda maneira de poder traballar estas láminas, pois é desde a nosa propia programación. Eu son profesora de tecnoloxía. Entón, me interesa desenvolver o tema das enerxías renovables. Moi ben, pois me vou á lámina de Costa da Morte e teño un parque eólico, me vou á de O Ribeiro e teño un aproveitamento hidroeléctrico dun río, vou á Ribeira Sacra e tamén teño outro, teño tendidos para transporte de enerxía. Entón eu, de varias láminas, aproveito un tema propio da miña programación sin saírme dela. E deste xeito exemplifico situacións reais dentro do ámbito do alumnado ou polo menos dentro da comunidade autónoma. Ou son profesora de bioloxía e estou dando a vexetación. Moi ben, nas fragas do Eume atendo pois aos estratos de fraga. Me vou á Ribeira Sacra e vexo outro tipo de vegetación. Vou ao Caurel e analizo a vegetación de montaña. Non saio para nada dos meus parámetros, fago unha lectura transversal de diferentes láminas e dou aos alumnos un coñecemento real da situación actual da vegetación, neste caso do noso país. E así sucesivamente, dicir, me interesa traballar a vivenda popular dentro da área das linguas. Bueno, pois traballo a vivenda popular ou tradicional de litoral, a vivenda mariñeira, traballo a vivenda de montaña, traballo a vivenda das sagras, transcurrindo, dando un paseo ao longo de todas as láminas. E non só eso, é que, ademais, estas láminas, traballándoas desta maneira, me van permitir enmarcar a situación puntual de enerxía, de vivenda ou de vegetación dentro de un contexto global. Outra maneira de poder traballar este PAGUS, servindo de guía para as saídas de campo. Nós temos, desde o Proxecto Terra, unha serie de intercambios territoriais onde se visitan diferentes lugares de Galicia. Estas láminas de paisaxe poden axudarnos a facer o traballo previo á visita para que os nenos vayan máis ou menos pendientes xa do que van ver. Outra maneira de aproveitalas, usándoas para introducir o plan lector. Ese plan lector que se non eres da área de linguas moitas veces en setembro te ves medio tolo ou tola para ver que libro poño en matemáticas que na programación do plan lector, ou son de bioloxía e que libro lle poño. Desde o tema da paisaxe, que é multidisciplinar e transversal, ofertamos propostas de diferentes textos literarios e non só iso,
os textos literarios levan unha referencia de ISBN e, polo tanto, unha referencia ao libro inteiro que, se nos gusta ou nos apetece, podemos plantexalo como parte do plan lector. E a última proposta que nos facemos para desenvolver este traballo é o de traballos por proxectos. Eses cursos que ás veces temos que non sabemos moi ben por onde pillar, eses cuartos de diversificación, ese terceiro de PEMARC que empezou este ano e non sabíamos moi ben por onde arrumbar con el, ou eses grupos específicos que moitas veces as miras académicas non son o máis importante na súa vida, pois ao mellor este traballo por proxectos global lles pode motivar máis que o feito de estar traballando asignatura a asignatura, ou a idea de que se traballan isto poden acceder a unha visita, a un intercambio territorial, lles pode ao mellor tirar para empezar a ter un mínimo de hábito de estudio. Esas son as ideas que a nós se nos poden ocurrir para traballar, pero sempre partindo de é absolutamente libre, é tan aberto o funcionamento deste material que todo profesor pode aplicalo da maneira que mellor lle veña. E para min é onde radica a riqueza de Pagus. Non é un libro de texto, non é un libro continuo e non é un libro que che obrigue a saber de antes para poder introducilo. Todo esta maraña para intentar achegarnos a estes obxectivos. O primeiro obxectivo que nos planteamos con estes materiais é que o alumnado aprenda a mirar. Primeiro, mirar desde a percepción e desde o sentimento, é dicir, un primeiro nivel perceptivo. Un segundo nivel de identificación de elementos. Eu vexo, sinto, me preparo para ver se ollo algo nunhas paisaxes, porque as paisaxes non son só elementos visuais, son tamén elementos sonoros, elementos táctiles, elementos de perigo, de benestar, de alegría, de tristura. Ese segundo nivel de identificación consiste a empezar a poñerlle nome a eses elementos da paisaxe. Eu, no momento que coñezo algo, lle poño nome. E, ademais, identifico grandes masas bióticas, abióticas e antrópicas, onde me poden dar idea incluso de un inicio de evolución. Unha terceira mirada da paisaxe sería a da análise. E aí xa entramos nun momento onde... non pasa nada. Entramos nun nivel máis profundo, a análise de o motivo, das relacións multicausais que nos levan a ver unha situación que non é a actual, nin vai ser a de despois de 2 meses. Tamén é o resultado de pasos de milleiros de anos de factores naturais e de factores humanos que nos van a dar resultados presentes. Todo isto, eses primeiros niveis, nos van a valer para recoller logo o froito no apartado de valores. É dicir, os alumnos teñen que aprender a valorar a presencia de todos esos elementos coordinados entre sí. O motivo de todo isto, de percibir, identificar, analizar e valorar, somente se pode fixar para que eles se sintan asentes activos da sociedade na que vivan. Eles non poden ter a conciencia de, bueno, total, isto xa está, bueno, isto está así, esa non ten remedio, isto xa non vale a pena. Desterrar esas olladas de non podo facer nada, son un elemento tan ínfimo da sociedade que non teño poder de actuación. Intentar meterlles no miolo aos rapaces de que eles teñen que desenvolver o seu espírito crítico para rebelarse ante situacións reais actuais, que se dean conta que neste país temos actuacións moi ben feitas, que hai que recoñecelas, actuacións moi mal feitas que xa non teñen remedio, pero actuacións que están moi mal feitas e si teñen remedio, e si se poden recuperar, e si se pode volver a poñer en valor a nosa paisaxe e o noso patrimonio. Porque, a fin de contas, o que intentamos, supoño que todos, desde onde estamos, é formar os cidadáns do futuro. Pensar que temos todos rapaces que, se se repiten as eleccións en xuño, xa votan, algúns deles. Entón, é simplemente abrirlles un pouco a mente de decir:
esta é a realidade. Para entender esta realidade necesito unha serie de parámetros, pero esta realidade é froito de algo e ti eres parte activa da sociedade para que ese froito sexa bo ou ese froito siga, pois, a mellor como está ata agora. Esos son obxectivos que me parece que todos temos a nivel educativo. En razón a isto, vos presentamos entón os libros de Pagus e vedes que hai dous. Eso. Entón, exacto, alguén me pode decir da portada de Pagus do libro do alumno de onde sai a foto esa? Non, a do libro do alumno, o a do gordo. A Serra Capelada, non? Exactamente, eso é a Serra San Andrés de Teixido desde o Mirador da Cruz. Exacto. Alguén pode deducir por que se puso esta portada e non outra? Moitas razóns, non? A miña, pois... Bueno, digo eu que das que está mellor conservada, non? Claro. Hai uns meses hai unha información de que nesta zona se atoparan os materiais máis antigos da Península Ibérica. Entón, nós quixemos representar a parte máis antiga da península e, por outro lado, eses dous nenos como representando o noso futuro. É dicir, formar neste libro unha portada que representase o alfa e omega do noso país. O pasado e o futuro. E o outro, efectivamente, o outro é, ese está claro, é Santiago, pero é Santiago dende o andamio da torre sur da catedral. É unha foto que si que se retiren os andamios, pois ao mellor non podemos volver facer. É desde o andamio que está agora posto. O pico sacro. Exacto. Aí non entramos, Ben, o libro do alumno se divide a súa vez dentro en tres partes. Por unha banda está ata a páxina 30 máis ou menos un dossier teórico, que xa onte vos falaron del. Logo están as láminas, que é do que vou falar eu hoxe, e ao final de todo hai un dossier tamén complementario de mapas. O dossier teórico quixemos deixar tamén moi claro e está explicado no libro do profesor, que para nada é o libro de estudiar. Non se necesita en ningún momento estudar o libro de teoría para poder desenvolver as láminas. Ese dossier preliminar só nos vai valer por se necesitamos en algún momento algún tipo de dato e ir a él en situacións puntuais. Primeiro, porque o mellor eu non podo dispoñer de bibliografía no momento, ou eu son unha profe dunha asignatura onde non teño acceso a información necesaria. No dossier teórico tedes toda a información necesaria para desenvolver as actividades sen falta de molestar moito, como dixen antes. E ese dossier teórico se vai complementando, que logo sairemos dicindo por onde, cunha serie de mapas que están ao final, que é un mapa de relevo, un de precipitacións e outro de temperaturas. Temos o mapa de estradas e de núcleos de poboación principal e o mapa de Fontán, que nos pareceu importante que os rapaces tamén na ESO tivesen coñecemento de que o mapa de Fontán existe e non está só na Facultade de Ciencias de Educación ou non está só na Real Academia Galega. O mapa de Fontán é patrimonio de todos os galegos. Que saiban que Fontán foi o primeiro en todo o Estado español que fixo un mapa só superado ata que se fixeron por satélite. E é noso, o paisano, non é francés, nin é catalán, nin é valenciano, é Fontán. Se queredes afondar sobre a figura de Fontán, saiu agora unha novela que se chama así, de Fontán, e conta de xeito, é unha narrativa novelada da vida de Domingo. Si vos interesa tamén recomendala como libro de lectura, é noviña. Eu creo que cando nós estábamos facendo isto aínda non saíra. Ben, eso está por un lado o libro do alumno. O libro do profe non só se vos vai
paso por paso relatando as intencións educativas de cada unha das láminas, senón que ademais vos dá bibliografía de apoio para vos e para o alumnado. Páxinas web que podedes usar para desenvolver todas as actividades. É unha serie de recursos a utilizar en cada unha das partes do traballo que tedes disponibles na páxina web do Proxecto Terra ou teredes nun futuro máis ou menos inmediato. Entón, imos facer esta actividade. Para facer esta actividade podedes botar man deste vídeo e este vídeo tedes en tal sitio da páxina web ou podedes usar para introducir este outro tema pois este material que tamén o tedes para poder descargar, vale? Todo o material do Proxecto Terra da web é libre, descargable, fotocopiable, imprimible, sin ningún tipo de trabas, se hai internet, claro. Ben, entón eu agora vou pasar a describirvos o que son as 15 láminas que presentamos. E por que son 15 paisaxes de Galicia e non son máis nin menos? O sea, son 15 como podían ser 20, 300 ou 70. Son estas por unha razón tamén moi de perogrullo, e é porque non había diñeiro para máis. Entón, se dades a volta ao libro por fora, tedes quen son os que financian. Financiaron ata aí, e gracias que financiaron. Entón son 15 paisaxes porque son exemplos. Realmente non son así, son 12 máis 3, e vos explico. 12 representan 12 realidades asépticas que podemos atopar no noso país. E 3 son láminas intencionadas, láminas que van dirixidas hacia un elemento que nos interesa resaltar. Deste xeito, puxemos dúas cidades, Santiago, como cidade histórica, e Vigo, cidade industrial. Unha paisaxe que representa un área de montaña, aséptica tamén, que é a área do Caurel. Dúas paisaxes de río. Por un lado, un río con unha gran potencia biótica de as Fragas do Eume, e por outro lado, o contrario, que é a Ribeira Sacra, unha de gran potencial abiótico. Logo temos tres paisaxes económicas agrogandeiras. Por unha banda, a Terra Chá. Vamos, é indiscutible que se faz un libro de paisaxe de Galicia tes que meter a Terra Chá porque é a nosa gran chaira por excelencia. O Deza, como unha paisaxe agrogandeira tradicional que ao transformarse seguiu mantendo os parámetros tradicionais, e por outro lado o Ribeiro, unha zona de monocultivo que ademais gracias a unha serie de investigacións de I+D+I logra manterse con bastante pulo. Dúas vilas, unha vila de litoral, Viveiro, e unha vila de interior, Allariz. E dúas paisaxes da beira do mar. Por un lado a Costa da Morte, esa gran área que todo o mundo sabe onde está, pero nadie sabe lo que é, e o gran mundo de Arousa, que tamén, igual que a Terra Chá, ao falar da paisaxe de Galicia, é un fito indiscutible. Como se ordenan estas fichas no libro? Primeiro, intentamos que se repartisen ao longo de todo o territorio, é dicir, que o número de paisaxes dividido en provincias fose máis ou menos equilibrado, non botar todo para un lado e deixar áreas despoboadas. Entón están máis ou menos sobre 4 por provincia. Logo, no libro están distribuídas de norte a sur e de oeste a leste, de tal xeito que Viveiro vai ser a primeira, lle vai seguir Fragas do Eume, Terra Chá, e a última será a da feridas da paisaxe da zona de Barco de Valdeorras. Para tampouco darlle máis importancia a unha que a outra. Van de norte a sur e de oeste a oeste. E se vos fixades así no libro, na zona das láminas, vedes que todas teñen un fondo distinto. A tonalidade das láminas obedece as cotas isométricas, é dicir, as láminas de beira do mar son azuis, as de chaira serán amarelas, as de alta montaña van ser así un laranxa tirando a marrón, o máximo que nos permitía para poder ler. Entón, as tonalidades das láminas obedecen a alturas isométricas e a distribución a latitudes e longitudes.
vamos a ver, queremos deixar tamén claro que estas láminas se elixiron porque presentan realidades distintas do noso país, rural, urbano, litoral, interior, pero en ningún momento obedecen para nada a clasificación e a tipoloxía de ningún tipo, nin se identifican co catálogo das paisaxes de Galicia. En ningún momento. É moi fácil de deducir. O libro estaba editado antes de facerse público o catálogo das paisaxes de Galicia. Polo tanto, está totalmente desvinculado de ese traballo. Van coincidir certas áreas de paisaxe? Evidentemente, pero en ningún momento tentan ser un apoio ao catálogo das paisaxes na escola. Consideramos que ese tema é un aspecto que se ten que lidiar en outras esferas e non no mundo educativo. O catálogo pertence a outras realidades sociais que a estas idades nos parece que non é axeitado introducir ese tipo de dicotomías, non? Entón, son 15 realidades que non obedecen a ningunha tipoloxía nin a ningún catálogo das paisaxes de Galicia que saíron pois hai 2 semanas para a exposición pública. Como se distribuyen as láminas? As láminas son todas iguais, teñen a mesma forma e teñen os parámetros bastante parecidos con un obxectivo que nos poidamos facer un nivel de comparación entre elas e que teñamos elementos comparativos que nos permitan chegar a algunha conclusión exacta. Entón, todas as láminas presentan unha primeira páxina de presentación. Nesta primeira páxina hai un mapa de Galicia, onde de todos os puntiños o máis grande é onde está situado no país a lámina a tratar, a paisaxe a desenvolver. E logo, unha ortofoto, a última que se atopou do PNOA, a escala 1:25.000 e un mapa topográfico nacional a 1:50.000. É dicir, para os de sociais e naturais, o talón de Aquiles de todo adolescente, o mapa topográfico nacional. É dicir, eu creo que o ven e lle salen granos o topográfico. Ben, entón, a intención é esa, introducir o concepto de plano, fotografía aérea e mapa nun sistema que xa debía de vir medio introducido dos últimos anos de primaria. Por outra banda, temos un texto. Este texto foi escrito por persoas distintas en cada unha das paisaxes, para darlle tamén ese aspecto multidisciplinar. Hai xeógrafos, hai mestres de primaria, hai enxeñeiros agrónomos, técnicos forestais, temos xente de humanidades, arquitectos, que lles plantexamos con os parámetros máis ou menos con unhas pinceladas para que fosen coherentes en todos eles, que falasen da paisaxe. Entón, os textos que saíron son textos expositivos guión subxectivos. Se asustaron ao que nós lle pedíamos, pero a partir de aí desenvolveron unha secuencia de datos narrativos que se deixa entrever a susceptividade, a emotividade, o darse conta de que son xente que ademais é cada unha da zona. Entón, deixan entrever os seus sentimentos á hora de falar de cada unha das paisaxes. Tedes na beira o nome da persoa que realizou cada un destes escritos e a súa profesión. A lámina central. A lámina central é unha gran paisaxe. Esperade, que se me olvidou un detalle. Vedes que nas láminas, nos mapas, hai un puntiño vermello. Mirade, cando nos empezamos a facer este traballo, miramos bibliografía a esgalla e miramos o plan de ordenación do litoral, o coñecedes? O plan de ordenación do litoral ten unhas fotos maravillosas, está en aberto na páxina web, entón está fotografiado de todo o litoral e unha calidade é impresionante. Entón, sinceramente, a primeira idea que che xorde é, cogemos un dron, hacemos unhas fotos de morirse
e plantamos aí, vamos, unhas unidades de paisaxe preciosas. Entre que o dron, pois, non ten, non había diñeiro para dron, e máis que nos fixo pensar que estábamos metendo a pata enormemente. Si as fotos se fan desde un dron, estamos negando o concepto da paisaxe en si mesmo, porque si paisaxe é o anaco de territorio que percibimos desde un lugar determinado, dificilmente os rapaces en algún momento da súa vida iban subir nun helicóptero para poder percibir esa paisaxe desde ese lugar determinado que nós lle estábamos propoñendo. Entón, a idea nos fixo poñer o pé en terra, e todas as fotos que das láminas centrais e das outras están feitas a pé en terra e desde lugares onde vos podedes levar aos vosos alumnos sen problema ningún. É dicir, esas boliñas que tedes aí é o lugar onde se puso o trípode para poder facer esa panorámica. De tal xeito que esta, por exemplo, sen ir máis lonxe, é Viveiro Celeiro desde o Mirador de San Roque, vos podedes analizar a paisaxe na aula ou podedes levar os nenos ao Mirador de San Roque, poñelos ali sin peligro ningún. Esa paisaxe pasa de ser analizada a ser a esencia de toda a paisaxe, a ser unha paisaxe vivida. Porque a mellor maneira de apreciar unha paisaxe é tela diante de nós, pois, na realidade, ir nós hasta aí. Entón, todas as paisaxes do libro están feitas desde lugares situados nesa boliña vermella dos mapas topográficos e da fotografía aérea. Hola. E podedes, con maior ou menor dificultade, o mellor hai que andar un pedaciño. Teño que preguntar a ver se hai algún motivo. Sí, claro. Alguén non quere que saia a foto? Hai algún problema? Hai un... Perdón. Vamos. Pois eso. Con maior ou maior dificultade, o mellor hai que andar un pedazo ou subir, pero que saibades que todas estas paisaxes poden ser vividas realmente polos vosos alumnos no lugar que está sinalado. Entón, temos esa lámina central que representa unha realidade e ao seu redor hai unha serie de subláminas ou de imaxes secundarias e obedecen a tres tipos de intención. Por un lado temos zooms da lámina central dignos de poder ser analizados, pero que o seu tamaño na orixen non nos lo iba a permitir, polo tanto están aí como zooms, coa idea esa de que as paisaxes sempre agochan outras paisaxes. Logo temos imaxes que non están nesa lámina central, pero sí son significativas do conxunto que se vive nesta paisaxe, e logo temos paisaxes que representan o paso do tempo. Que son estas? Temos dous tipos de paisaxe. Unhas que se poden ver en horizontal, isto por exemplo sería o Porto de Celeiro nos anos 50 e agora na actualidade, feitas desde o mesmo punto, onde se poden empezar a apreciar todos os elementos que foron variando, todas as transformacións maioritariamente antrópicas, claro, que se foron producindo nas paisaxes, e logo temos estas outras que se poden mirar en vertical. Todo isto vai coincidindo, e esta imaxe de arriba está extraída da película Un viaje por Galicia, que se rodou no ano 1929. Está a vosa disposición na nosa páxina web para que sirva de elemento de apoio cando estedes tratando o paso do tempo en cada unha das láminas. Entón, a peli, que dura máis ou menos unha hora, se foi troceando e dependendo da unidade de paisaxe que estemos analizando, vos vai aparecer, non de todas porque non hai, pero sí o paso do tempo, dicir, como era esa paisaxe no ano 1929 filmada. E vos vou poñer un
pedaciño para que vexades como vos a podedes logo baixar na páxina web. Esta é a de Viveiro. Se alguén é de Viveiro, por aí, pola zona. Bueno, pero se coñecedes Viveiro veredes que non se parecen nada. Esa é a zona de Celeiro antes de facer o Porto, o Espigón Grande. Ese é o Val de Chavín, onde está esa zona de eucaliptos. Y ahora en esta sí se nota transformación. Si luego veremosla. E logo temos a parte de atrás das fichas, e tamén exactamente igual para todas. Na parte de arriba un texto literario, que logo explicaremos as intencións e os motivos. Na parte central, dúas obras pictóricas de dous autores galegos. Unha proposta para poder ver unha película, que tamén explicaremos como poder ver esa peli, e o traballo da toponimia, algo fundamental dentro do ámbito do patrimonio inmaterial de Galicia. Estas tamén se repiten un esquema totalmente para poder tamén ser comparadas. E agora imos empezar a mirar as intencionalidades das láminas e agora podedes participar, incidir e completar todas as informacións. Mirade, a primeira lámina que presentamos é a ría de Viveiro Celeiro. O texto está escrito por Vicente Míguez, un mestre dali de Viveiro Celeiro, que ademais moi implicado no proxecto e moi implicado tamén no plan proxecta con todo o traballo relacionado co mar. A verdade foi unha maravilla contactar con el. Que intentamos referenciar nesta lámina central? Por unha banda temos todo o sistema de montañas que pechan unha ría estreita en alveolo, onde desemboca un río que non só fai unha función intermareal, senón que serviu desde antigo como medio de relación social entre o litoral e o interior, é dicir, todas as aldeas do interior da zona de Viveiro se relacionaban a través do Landro con todas estas poboacións do litoral. Por lo tanto, temos uns elementos abióticos de protección e ademais de propiciación de asentamentos humanos. Por outro lado, temos unha tricefalia urbana que non só está situada en tres lugares distintos, en tres da ría, senón que realizan funcións distintas e complementarias entre sí. Temos por un lado o Porto de Celeiro, cunha actividade pesqueira recoñecida a nivel mundial, con barcos que faenan en todo o planeta. Non sei se sabedes que teñen un barco que é dos máis modernos do mundo, que leva a bordo dous inspectores todo o ano da Unión Europea inspeccionando todos os materiais que usan e o que pescan, porque é todo sustentable. Bueno, e despois ya os 4 anzuelos da pescada de Celeiro, pois desde que se casou Marta Ortega xa son famosos en todo o mundo. Ben, temos Celeiro como porto pesqueiro, temos Viveiro como núcleo de servizos e ademais partido xudicial e
a vila de Abolengo é o núcleo de Covas, o núcleo turístico de segundas ocupacións, de locais comerciais, de centros comerciais e de centros de ocio. Entón, as tres se complementan entre sí con diferencias na diversificación de actividades económicas. Por outro lado, que podemos tamén reseñar nesta lámina? Todo a masa arbórea, que se dedica prácticamente ao 100% a extensións de eucalipto. Todas as maiores masas de eucalipto están nesta zona. Por lo tanto, temos unhas referencias abióticas, unhas referencias de asentamentos humanos ao abrigo propicio destes elementos e unha serie de desenvolvemento de actividades económicas moi delimitadas. Ben, por outra banda, o tema das infraestructuras. Veremos máis adiante como as infraestructuras inciden no desenvolvemento das sociedades que atravesan ou circundan, e temos xa o tema dos impactos, que é, vamos, notable. Vechedes no vídeo como era a praia de Covas? Védela totalmente desprazada, esa media luna hacia fora. Bueno, esta media luna desplazada e esta ausencia de area aí se orixina pola construción deste espigón, en contra de todos os factores, de todos os mariñeiros e de todos os armadores de celeiro. Se construiu fora de sitio ese espigón, o que provocou que esta praia de Covas se desprazase, esa media luna se desprazase hacia fora, colmatase o leito do río Landro, e iso orixinou que deixase de ser navegable a vila de Viveiro. Antes entraban os barcos hasta Viveiro, agora só entran os deportivos, os pequeniños. Entón, isto tamén é para ver o vídeo de como era a praia no ano 29, como nos anos 70, en contra de todas as forzas sociais de ali mesmo, se fixo esa obra, e esa obra orixinou unha serie de consecuencias que a ver hasta que punto poden ser reversibles ou non. Nesta lámina tamén temos o Chavín, os eucaliptos de Chavín. Tendemos sempre a falar mal deles, e ás veces non son tan malos. Este é monumento natural. Estes eucaliptos serviron para protexer as marxes das inundacións do río. Entón, ás veces, lo malo ten algo bo, que non só todo é malo por definición. E tamén, moitas veces, intentamos despertar un espírito de traballo de transversais, por exemplo, neste caso, co mundo da muller. A historia de Celeiro e o mundo da muller é bonita, alguén a sabe? É interesante. Na Celeiro nace medra polas conserveiras. Efectivamente, polas conserveiras. Pero, e as conserveiras como nacen? Nacen por demais, o sea, as mulleres fundan as conserveiras e incitan, obrigan, como nos dicían aí, arrancan das tabernas aos homes e os mandan a pescar. A sardiña de Celeiro non se enlata por excedentes. A sardiña de Celeiro se enlata por demanda das mulleres que obrigan a seus homes a ir a faenar. Entón, os poñen, por dicirlo así, a traballar. E elas son as que montan as empresas. Entón, necesitamos sardiña. E eles se ven obligados a faenar e traerlle o produto ás súas mulleres. E levantan deste xeito unhas 18, chegou a ver, conserveiras en Celeiro, nun pobo diminuto. Pero todo gracias ao tesón e á iniciativa das mulleres. As mulleres eran as que estaban nas conserveiras, eran as redeiras, eran as transportistas e eran as vendedoras e as mariscadoras. Elas exclusivamente desempeñaban esas 5 funcións na vila de Celeiro. E aparte deso, animaban, supoño que con algunha que outra vareada, ás veces, aos homes a desenvolver as labores pesqueiras. Entón, pusemos unha foto das conserveiras das mulleres de Celeiro como un fito de desenvolvemento económico exclusivamente deste sexo. E os propios homes nos dixeron que a economía de Celeiro non medrou por eles, medrou por as súas mulleres. A seguinte é as fragas do Eume. Esta lámina ten unha intencionalidade moi clara, que é representar un bosque atlántico en todo o seu esplendor, dos mellores que temos na Península Ibérica. Pero non só presentar os niveis de vegetación muscinal, o arbustivo, o arbóreo, senón tamén ver como dentro destas fragas e ao longo dos séculos
viviu o ser humano. Foron unhas fragas intensamente humanizadas. E humanizadas de dúas maneiras moi distintas. Desde a Idade Media, o ser humano habitou as fragas, se aproveitou de elas e viviu económicamente delas de un xeito sustentable, non só para as actividades e as extraccións agropecuarias dentro dos rueiros e das leiras, senón que extraía madeira, extraía os taninos para os tinguidos, extraía as castañas e os froitos para o consumo propio e tamén para o comercio. Durante anos e anos as fragas foron un elemento de economía sustentable e unha relación simbiótica entre o ser humano e o medio. Pero en un momento, en un período moi pequeniño de tempo, as fragas empezaron a sufrir a agresión e a destrucción por parte do ser humano e se desfixo en unha mínima parte de tempo todo o que durante anos se estivera conservando. Entón, invasión de especies alóctonas, incendios forestais, encoros e presas, centrales hidroeléctricas, estradas a esgalla para chegar a este tipo de explotacións, aí nesa zona, sabendo que estábamos agredindo a un bosque atlántico que era de unha riqueza insólita na península. Logo tamén nesta lámina podemos ver como as fragas foron ocupadas por os mosteiros, toda esa cultura monacal que se desenvolveu en Monfero e en Cabeiro, aproveitaban tamén os repechos para orientar, para asentarse. E temos como anécdota que nas fragas do Eume residen fósiles vivos e é interesante para eles poder decir que poden ver fieitos da era terciaria, do tempo dos dinosaurios prácticamente, que todavía siguen vivos e ademais que están sendo protegidos por unha banda, porque en moitas zonas non están cartografiados para protexelos, porque nos decía un biólogo que non saben que teima lles deu agora a xente de plantalos nos xardíns e os mangan, pero que están, por un lado, aí protegidos e, por outro, están formando parte de un proxecto global a nivel tamén de todo o planeta. Se están intercambiando esporas entre as fragas do Eume e Nova Zelanda, entre as fragas do Eume e o Caribe, e están participando os biólogos das fragas na creación do Parque Tecnolóxico de Ponferrada. Vos sona o da central de Compostilla? Ao lado se está facendo o Parque do Carbonífero. Pois están participando con estes fieitos nosos para a recreación do Parque do Carbonífero de Ponferrada, que se todo sale bien e se acaba a crisis abrirá algún día, pero debería de estar xa aberto. Para complementar esta lámina, o Proxecto Terra vos oferta un intercambio territorial de 2 días que se chama Ferrol Fragas do Eume. Alguén de vos o fixo? Algúnha vez? A ver, pois dinos algo. A verdade é que é moi interesante. Bueno, todo, por máis está centrado nun día en Ferrol, que xa de por si é un mundo, e despois pasas ademais a noite en Albarella, que tamén é un albergue moi interesante, non? Porque está todo planificado, non? Con un proxecto tamén ecolóxico, todo eso, e logo o segundo día, pois xa digamos, ten dúas visións, non? Porque está por un lado todo o percorrido de senderismo, non? Polo parque e tamén a visita ao que tamén é significativo, como se chama este Saturnino. Saturnino. Un profesor xubilado, non? Pero que bueno, tamén fai bastante ben. Que era un profe que nas letras galegas lle pediu aos nenos que lle trouxesen algún apeiro para celebrar as letras galegas en plan etnográfico, e se le foi a historia tan de las manos que empezaron a levarlle cousas, eles, os pais, os avós, e ao final se montou o Museo Etnográfico da Capelada con esa iniciativa que el hubo un momento que dixo, mas no, pero seguían traendo. O albergue de Albarella é un albergue de bioconstrucción. Entón, era o que decimos nós sempre, non é tanto falar de como é unha bioconstrucción a vivir
nun albergue de bioconstrucción, onde palpas, onde tocas, onde ves a orientación, onde te levantas pola mañán e ves de que lado che dá o sol, ves o aforro de enerxía nos grifos, o de o recollido dos refugallos e demais. Entón viven unha noite, viven unha tarde e noite no albergue de bioconstrucción tamén. O terceiro elemento é a terra cha. Na terra cha, que queremos destacar nesta paisaxe? Por un lado, ese factor natural de relevo, que é a nosa gran chaira. A nosa gran chaira é a nosa gran humanización, guión, colonización, ou que lle queramos chamar de toda esta área que está parcelada en leiras para o gando ou tamén en explotacións forestais. Igual de especies, das mesmas especies de viveiro celeiro, ven sendo o piñeiro e o eucalipto, que son os que dominan a terra cha. Esta foto está feita desde o campanario de Arneiro. Alguén sabe máis ou menos onde está? Está a 7 km ao sur de Cospeito, pero sí que vos sona, hai un ano por aí, un programa de Iker Jiménez que falaba dunhas torres dos nazis que con elas controlaban todo o paso das flotas do Atlántico na Segunda Guerra Mundial e que tiñan un misterio, saliu no programa este de Cuarto Milenio, as torres. Bueno, pois están aí as torres, é o lugar. Ahora un vendaval tirounas. Pois desde ese lugar de Arneiro é desde onde se fixo a foto e ven sendo un poboado de colonización, que tamén é un elemento que agora pasou a historia sin pena nin gloria. Os rapaces non teñen conceptos de que as terras de Galicia no século XX, aos 7 km da Lagoa de Cospeito, efectivamente, os rapaces non teñen conciencia de que en Galicia houbo zonas que se colonizaron, como se lles ensina en historia cando se fala da repoboación de España na Idade Media, pois que nos anos 60 do século XX houbo poboados de colonización feitos con plans estratégicos desde o Estado Central, froito dunha política franquista moi determinada. É dicir, a cuestión histórica a hora de explicar certos elementos das paisaxes nos poden derivar a temas propios da materia de historia en si mesma, non? Entón temos por un lado todas o que é a ocupación, os poboados de colonización, temos por outra banda a dedicación agrogandeira dedicada ao consumo de carne de leite que abastece aos polígonos industriais da zona de Sarria, pero esos polígonos industriais se retroalimentan coas zonas de granxas levándolle material fitosanitario, pensos e demais. Hai unha doble circulación de mercadorías a través dunha amplia rede de estradas e autovías como a A6. Temos aí o asunto das infraestructuras. O paso do tempo na lámina da terra cha o representamos co Castro de Viladonga, en Castro de Rei, e temos o aspecto de a vivenda tradicional. Aquí xa temos a vivenda das chairas, eses grandes bloques poliédricos que podemos facer un estudo comparativo co resto das áreas. A seguinte lámina é a da Costa da Morte, e era o que vos decía antes, todo o mundo sabe onde está, pero ninguén sabe o que é a Costa da Morte. E os que me coñecen xa se ríen. Mirade, alguén é da zona? A Costa da Morte foi tradicionalmente un área periférica, atrasada, rural, e a xente que vivía ali, se podía decir que era de Vimianzo, non decía que era de Brañas Verdes, porque, home, era, non sabes, decir como que eras medio salvaje. Tan salvaje como a idea que se tiña da paisaxe en si mesma. Costa da Morte era unha zona de cantís, era unha zona de xente que era pouco sociable e que ademais vivía nunhas condicións de vida bastante difíciles. Ben, isto era a visión tradicional. Cando empezaron os fondos europeos, entidades supracomarcales a formar asociacións e a recabar fondos, empezaron a chegar os diñeiros de Agader e do FEDER, a xente empezou a decir que ser da Costa da Morte non estaba tan mal, porque había pasta. Entón a Costa da Morte, que antes era, pues desde aquí hasta allí, poquito e yo no soy, empezou a ampliarse. E agora mesmo hai xente que di que a Costa da Morte vai desde Coruña hasta Muros, hasta o sur de Muros.
Claro, a xente dali alucina. Para eles, desde sempre, desde o século XIX, Pondal xa di que a Costa da Morte vai das Illas Isargas a Fisterra, que ese é o espazo xa máis amplo que se lle pode dar a Costa da Morte, das Isargas en Malpica de Bergantiños a Fisterra. De todas maneiras, que pasa que os de Callón entón protestan? Porque non les llega a pasta, e os de Muros. Incluso hai algúns señores vellos de Costa da Morte que din que non é ata Fisterra, é ata Mar de Fora. Sardiñeiro xa non é. É dicir, é hasta donde, si, xa queda a dar a volta e iso xa non é bravo, que a Costa da Morte é bravo. Logo, que pasa? A Costa da Morte non é nin unha bisbarra, non é un área, non é un conxunto de concellos definidos, é dicir, nada, é unha zona que se lle empezou a chamar así. As primeiras localizacións deste topónimo veñen do estranxeiro, de Inglaterra. Logo, eles mesmos admitiron con bastantes reservas que se chamase así porque era casi un termo peyorativo, e agora está bastante afianzado de que Costa da Morte, digamos o que digamos, o que é seguro, seguro, que non nos salimos do termo é dicir que é desde as Isargas a Mar de Fora. E despois, cada un que lo amplíe a norte e a sur. Costa da Morte non é só un topónimo xeográfico, senón tamén é un topónimo de sensitivo, é un topónimo emocional. E a xente dali nos decía que lles doe moito cando identifican a Costa da Morte con os naufraxios del Casón, del Prestige, del Serpent, de si los británicos vienen a tirar la corona tal día no cementerio dos ingleses, que para eles ese non é a Costa da Morte, que para a xente de ali a Costa da Morte é onde deixaron a vida os seus, onde os que todos os días saían a pescar morrían e non volvían, e nunca aparecían. Non son os famosos que salen na televisión e soltan o chapapote, esos son feitos puntuais, que a Costa da Morte se chama así por todos os mortos de seu que foi deixando ao longo dos séculos as actividades mariñeiras que se desenvolveron nesta zona, pois así, un pouco dura. Vale, entón, que o do periódico e o da televisión foi despois, e para eles non é significativo. Entón é tamén un topónimo emocional. Que podemos reseñar desta lámina? Desterrar a idea de que a Costa da Morte é unha serie de sucesións de cantís abruptos con gente que te mira detrás de las ventanas. Porque a Costa da Morte é unha zona que si efectivamente ten un potencial granítico moi forte, ten unha serie de cantís, este do Vilán, o de aquí de atrás de Touriñán, que sí impresionan dabondo, pero que están todos intercalados nunha serie de zonas baixas, zonas de praia, de dunas, de lagoas litorais, como a de Traba, e zonas poboadas que non só se dedican a unha economía mariñeira, senón que a base da economía da Costa da Morte é inexorablemente unha combinación de terra e de mar. Ti poderás ter a túa chalana ou ti poderás ter a túa lancha para sair polo Xurelo ou polo Abadejo, pero o que vas ter sempre tamén é unha horta para plantar as patacas, para plantar o millo, e tes as túas galillas e os teus porcos, é dicir, unha economía de subsistencia tradicional combinada de mar e de terra. Por eso, as agras da Costa da Morte e as agras de Bergantiños sempre estiveron traballadas ao 100%. Non había espazos sen traballar en multitude de zonas planas e chas. Que podemos tamén tratar, o sea, desmitificar que a Costa da Morte é unha chea de pedras a 300 metros sobre o nivel do mar. Non, hai zonas de pedras, evidentemente, pero hai zonas amplas, moi amplas, zonas areosas, habitables e traballadas. Que podemos tamén falar? A vivenda mariñeira. Nos queda moi pouco, porque xa sabedes que no tema do impacto non podemos deixar de falar de lo que nos pase por la mente, o sea, de Malpica, que está destrozado, de Muxía, que está destrozado, de Camariñas, que eu, como digo, hai certas historias que só as pode arreglar a dinamita, porque non teñen, aí sí que non hai remedio. Entón, fora de que a nivel de impactos falemos de ese urbanismo feroz, incluso de ese urbanismo que na Costa da Morte é estacional, que hai moitas vivendas que durante o verán están baleiras,
Temos que falar tamén que hai núcleos como o de Arou que manteñen a súa idiosincrasia. Si falamos de arquitectura tradicional e manteñen esas vivendas de coloríns, desas vivendas ordenadas, esas vivendas achegadas ao mar e a súa vez protegidas, que é o verdadeiro lugar de ubicación dun poboado mariñeiro. Non é enriba do mar, é protegido do mar. Ao paso do tempo temos a referencia de todo o parque megalítico da Costa da Morte, toda esa chea de antas, de mámoas e de dolmes que se poden ver, que pois esta sería a de Regoelle, pero bueno, a de Regoelle, a da Piosa, a Pedra d'Arca, o dolmen de Dombate, temos toda unha serie de exemplos do paso do tempo de afianzamentos neolíticos na zona. Por tanto, non debe de ser tan desagradable se xa estuveron aí hai tanto tempo. Alguén quere dicir algo desta lámina? A seguinte lámina é Santiago. Santiago como cidade histórica. Mirade, por unha banda, podemos analizar todo o que o sistema, o que falábamos antes do Pico Sacro, todos esos bloques de seixo, todas as montañas, esa gran vagoada no que se asenta unha cidade ao carón dos dous ríos. E logo falamos de tradicións. Intentamos non meter ningún tipo de connotación religiosa ni confesional nas láminas, porque hoxe en día os nosos rapaces son cada uno da súa condición e non fai falta meter este tema en elementos da paisaxe. Falamos, en todo caso, de tradición e para sopesalo, aquí fixemos un xogo así medio tal, pusemos, por unha banda, tratamos o tema de humanidades, da lenda da Raíña Lupa ligada ao Pico Sacro e ao seu lado a tradición do apóstolo Santiago ligada á cidade. Porque desta maneira os que sexan creentes se toman unha lenda e a nosa religión, os que non o sean é unha lenda, é unha tradición, e intentamos non montar polémica sin necesidade. Ben, para que nos vale a lámina de Santiago? En primeiro momento, para falar de estrutura urbana. Temos un modelo de estrutura urbana que nace nunha améndoa medieval e ao longo dos séculos se vai espallando como se fose unhas patas dunha araña a través das 7 portas, configurando nun primeiro momento un ensanche. Aquí arriba, toda esta zona da Praza Roxa, temos aquí o interior da améndoa e un terceiro nivel onde están os barrios residenciais xa do século XX. Fontiñas é o barrio do Vite. Por lo tanto, esta lámina nos dá para falar de cidades históricas, de tradicións e de estrutura urbana a partir dunha amenda medieval. Logo tamén, que podemos falar nesta lámina? Do tema das infraestructuras. Isto vai ir fiado en láminas posteriores. A construción do periférico en Santiago vai permitir que sexa unha cidade de moi fácil acceso e que a xente ademais se anime a ir porque non hai ningún problema para acceder facilmente a cada un dos puntos onde ti necesitas. É o exemplo de como unha infraestructura beneficia non só o acceso a unha cidade, sino a súa economía. Non importa ir a Santiago a comprar algo porque chegas nun momento entre a autopista e o periférico. Logo veremos outros modelos de infraestructuras que lo que hacen é fastidiar, nada máis. Ben, nesta lámina tamén propoñemos o traballo de hai historias que se poden facer mal, parece que dentro dunha estrutura urbana todo está feito colmatado, pero si hai remedios de racionalización de espacios e é exactamente todo o programa de recuperación da zona de Belvís e toda a recuperación das hortas urbanas. Ese desfogo verde que parecía que non era posible en Santiago si o é. Dicir, como se poden ter elementos de recuperación que fan a vida dos habitantes moito máis agradable nunha cidade que parecía xa totalmente construída e se poden regenerar áreas de lecer e de benestar. O que vos decía antes, hai cousas mal feitas, pero si teñen remedio. Non todo é, bueno, ahora xa está. Alguén di algo desto? Ai! Ben, pasamos ao Deza. Mirade, o Deza é un exemplo de estrutura agrogandeira e non só de unha actividade económica, senón tamén o típico asentamento rural urbano desde que a aldea é aldea, é dicir, dende a Idade Media.
Entón, que temos no Deza? Temos, por un lado, unha serie de vivendas que máis que diseminadas parece que están pulverizadas. E están pulverizadas por unha simple razón, e é porque se lo poden permitir. É dicir, nun lugar onde a orografía é de tal benestar e suavidade e onde eu vou ter auga, eu podo plantar a miña vivenda onde me dé a gana, porque teño todos os beneficios sin falta de estar, como vou ver despois no Caurel, nun rueiro apiñotado para protexerme das inclemencias climatolóxicas. Entón, presentamos un hábitat diseminado totalmente e un hábitat que está organizado en círculos concéntricos. Temos por unha banda as vivendas, pegados ás vivendas as hortas, despois das hortas as praderas, os prados, nun terceiro anel o monte e nas partes altas das montañas a matogueira. Isto é o esquema reproductivo da Galicia rural en todas as zonas que evidentemente topográficamente nos permitan este tipo de hábitat. As vivendas, as hortas pegadas, as das patacas, as leitugas e os tomates, os prados, os montes e as matogueiras nas partes altas. E ademais, no Deza, unha zona que está desenvolvida a base de granxas punteiras, este modelo se sigue mantendo. É dicir, eu poño a granxa achegada á miña vivenda. E ademais, nun aspecto que na paisaxe se deixa reflectir o sentir do home do rural. E é, a vivenda non é o lugar onde habita a familia en Galicia. A vivenda non é o piso de Santiago, nin é o piso de vacacións en Vilagarcía de Arousa. A vivenda onde eu vivo, aparte de ser onde durmo e onde xanto, é unha unidade de produción pechada. É dicir, eu aí desenvolvo toda a miña actividade económica e esa actividade a revirto hacia o exterior, pero sigo mantendo esa unidade de produción como era no século XIII. Igual, que pasa? Que en vez de ter unha corte con vacas debaixo da miña habitación, vou ter unha granxa ultramoderna pegada á miña vivenda. Pero o sentido de unidade de produción é a mesma. Ben, como se relaciona todo este tipo de poboación dispersa ao longo dunha infinita rede de camiños de carreiros e de pistas? Porque en Galicia o concepto de dispersión da población en ningún momento supón illamento. É dicir, ningún veciño vive só. Todos os veciños están conectados a través de unha serie de estradas, pistas, rueiros, camiños que están por toda esta zona de habitación. Que podemos desenvolver nesta ficha tamén? O que vos dicía antes, o problema que moitas veces ocasionan as infraestructuras. Ao contrario que sucedía en Santiago, que unha infraestructura a beneficio do desenvolvemento dunha poboación, no Deza temos por un lado a A6, esta, e por enriba da A6 vedes o paso do AVE. Ben, a A6 agás en Lalín, que coa súa circunvalación aínda te pode obligar a parar, o único que fixo foi a ambos os dous lados da mesma que esmorecesen todas as entidades de poboación. Antes ti parabas, e parabas en Guitiriz, ao mellor, e parabas en Silleda. Agora non paras, agora todo máis paras na área de servicio, pero no pobo non paras. Son infraestructuras que fan esmorecer todos os povos que atravesan e non traen ningún beneficio. Agás o que decíamos, Lalín, que é o máis beneficiado nesta zona. Lle vai pasar cando se faga da Costa da Morte. É dicir, o vai sentir Arteixo, o vai Arteixo xa o sente agora, pero bueno, Coristanco, Agualada, Baio ou Vimianzo van sufrir unha baixada de intensidade económica e de visitas porque non se necesita parar nelas, porque nin aínda tendo a intención de parar ao pasar ás veces paras, pero tendo unha autovía vas directamente ao teu destino. Entón, é o problema moitas veces de estos atravesamentos de cemento que expropian, necesitas ter lindes, destrozan o terreo e non benefician. E se esta, a A6, non a beneficia, a do AVE ainda é peor, porque a de AVE non ten nin un só apeadeiro, vai directamente a destino. Entón,
a construción do AVE atravesa o noso territorio e expropia propiedades, che impiden dispoñer desa superficie agraria útil e, por outro lado, non reporta ningún beneficio. Isto en contraposición ao periférico de Santiago. Temos para traballar nesta ficha a vivenda tradicional desta zona tamén, unha vivenda de bloques, distinta das agras, sendo o mesmo tipo de actividade económica. E temos tamén para traballar as enerxías renovables co parque eólico, que non o vimos na Costa da Morte, que tamén está o máis antigo de España, na zona do Cabo Vilán. Temos na Costa da Morte un parque eólico de litoral e no Deza un de interior. En todas as láminas intentamos poñer unha imaxe da cabeceira de comarca para que se faga referencia ao núcleo principal ao que pertence a imaxe do centro. E aquí, para o paso do tempo, pusemos os pendellos da Golada. Alguén sabe? Alguén visitou algunha vez? O explicou ante o cambio de valor, verdad, que se lle puido dar. Perfecto, pois os pendellos da Golada aparecen aí como un lugar, ademais, que está atraendo un revulsivo económico na zona. Zona de montaña, o Caurel. Que podemos traballar nesta lámina? O primeiro de todo, a configuración de todas as montañas, o glaciarismo. Ese glaciarismo que durante tantos anos se negou no noso país e que por fin logramos entender que sí, que houbo por aquí xeo, e que houbo mamuts, e que houbo ursus, e que ademais isto lles gusta mogollón aos rapaces, é dicir, lo de la edad de hielo marcou un antes e un despois en el glaciarismo na xeoloxía de Galicia. Ben, entón temos, por unha banda, todo que é unha xeomorfoloxía derivada do glaciarismo, é dicir, estes vales glaciais que van desembocar aquí nesta morrena onde se asenta a aldea da Seara. Temos, por outra banda, todo a distribución das leiras moi distinta ás agras do Deza e da Terrachá, son leiras pechadas dedicadas ao gando. Temos unha vegetación de montaña moi distinta tanto a de Viveiro ou a das Fragas do Eume. Logo temos esta foto da multitude de fervenzas que se aprecian nesta zona, que non é outro máis que a necesidade que a auga ten que saltar nese infinito mundo de bloques tectónicos nos que se partiu Galicia durante a etapa hercínica. Temos a vivenda e os asentamentos da poboación, esos asentamentos xa, por unha banda, apretados, colmatados, nada de andar por aí espallados, que vai moito frío nesta zona no inverno, incluso as rúas tapadas con tellados para poder pasar dunha vivenda a outra se neva, porque as relacións sociais, eso sí que nin a neve non las fai perder. Entón, todos esos tellados, o material, xa non temos pedra de granito e temos tella, xa temos pedra de lousa e tellados de lousa, temos unhas orientacións moi específicas cara as zonas de maior insolación para aproveitar a calor do inverno o máis posible. Podemos analizar as lagoas glaciais, que si as temos, as actividades económicas tradicionais co uso do ferro. Podemos unir todo isto ás actividades todas que empezaron cos romanos, da extracción de ferro e de minerais de ouro. E logo temos como actividade económica fundamental nesta zona que se está potenciando nestes momentos o turismo cultural, as rutas de sendeirismo, a posta en valor deses patrimonios naturais que durante anos estiveron pois aí agochados pa eles. Outro tema para tratar nesta lámina, o tema que logo desenvolveremos con máis dolor, e é o tema das agresións das canteiras. Temos aquí as canteiras do Caurel, que logo xa tamén unen a outra ficha que é a das feridas. Temos todo este problema de impactos, non? Ocasionados por esa desfeita extractiva. Para ver todo isto, Proxecto Terra tamén vos ofrece o intercambio territorial de Quiroga, que se ve... Alguén foi a él? Fuste? Vaya, pues fálanos ti del un pouco. Bueno, todo lo que estás comentando. El año pasado no pudimos hacer la visita a Seara, que era uno de los lugares, y este año en principio sí que está previsto como uno de las rutas estrella, pero muy bien. El resto, la visita a Albariza, muy real, con la persona que
que nos enseñó la Albariza, los alumnos pudieron estar dentro, se atrevían a estar con las abejas. El día que tuvimos, la verdad que muy bien, nos presentaba una de las zonas particulares para las mouras, que este año también ha incluido en algunas partes de la actividad. Y bueno, nos tocó un fin de semana un poco feo, de lluvias, entonces tuvimos que adaptar un poco la actividad, pero bueno, tuvimos la zona de esa Roreira, también es uno de los puntos clave que se visita, los fuentes, pues muy interesante. Es una actividad muy completa, muy variada, muy intensa, digamos, en un tiempo muy aprovechable. Logo tamén sí, logo tamén se visita o Museo Xeolóxico o Museo Xeolóxico, que é o único museo xeolóxico de Galicia, que ademais o explica Moncho Vila, que é o director, dunha maneira bastante amena tamén, e o Museo Etnográfico, que está en Quiroga. Sí, enanos, pero novos, moi didácticos. Algunas de las imágenes que veíamos ayer con Paco precisamente eran por lo que vi de la información que tenía del museo. Sí, espera, déjame ver, voy a usar el libro. Se ides a páxina 16 a 16, ese bucle do tempo nos lo cedeu Moncho, bueno, nos lo cedeu o museo para incluir no traballo. Ese é o póster de entrada que teñen eles no Museo de Quiroga, sí. Museo Xeolóxico de Quiroga, sí. Este. Bueno, como xa contaches a experiencia, non poñemos o vídeo, porque vai poñer o vídeo da visita, pero mellor que a ti non o vai facer o vídeo. Ben, a seguinte lámina é o gran mundo este de Arousa. Cando fixemos esta ficha, a verdade non sabíamos moi ben onde poñernos para facer a foto, porque Arousa é inmensa. Entón, ao final, que fixemos? Mirade, a lámina central está feita desde o Monte Xiabre e esta zona é o continuo de Vilagarcía, Vilanova, Carril. Pero isto só era moi pobre para presentar a ría de Arousa. Entón temos arriba a mesma foto desde enfrente, xusto desde esta zona. O sea, desde a zona da Curota, e se ve enfrente. Nos parecía tamén algo escaso, entón a fixemos desde esta zona de aquí, e é, vedes, desde as Torres de Catoira, onde se ve a desembocadura do río, aí é a infraestructura esta tamén do AVE, que nos vale para enlazar coa do AVE do Deza, vale? Entón, a ría de Arousa está tomada de norte a sur, de sur a norte e de este a oeste. Entón temos as tres imaxes, a mesma imaxe desde tres lugares distintos para analizar. Que podemos analizar nesta imaxe da ría de Arousa? O que vos dicía ao principio, que nos dá a gana, porque dá para todo, desde o que é a configuración dunha ampla ría, da máis grande de Galicia, todo o asunto do fitoplancton, todo o aproveitamento que das zonas estas intermareales se está facendo o home, fixo desde hai séculos para o marisqueo, para a pesca, para todo a cría en batea, toda esta zona de aquí. Despois podemos falar que aos rapaces de interior lles chama moito a atención que o mar tamén ten leiras, dicir, como se parcelan estes espazos para poder plantar, o sea, que non se plantan só os vexetais, que tamén se pode plantar o marisco, dicir, eso para moitos alumnos é algo impensable. Entón, todo o referente ao desenvolvemento de actividades económicas diversas relacionadas co mundo do mar. Temos tamén, para falar nesta lámina, os espazos protegidos, todo o Parque Natural das Illas Atlánticas, temos aí a Illa de Cortegada, temos, unido a eso, as grandes desfeitas urbanas, non só levadas adiante nesta zona de Vilagarcía, Vilanova e Carril, senón tamén na illa de Arousa. Dicir, todo o que se pode falar que está pois nos medios de comunicación. Dicir, as informacións desta lámina se poden extraer facilmente da prensa diaria.
O traballo coa prensa para esta lámina, porque as noticias dos impactos están sucedéndose á orde do día. Entón temos todo un mundo biótico, un mundo abiótico que o proporciona, e as desfeitas antrópicas que non destrozan máis porque casi non teñen sitio para facelo. A paisaxe de río, a segunda, é a paisaxe da Ribeira Sacra, en contraposición a esa outra paisaxe exuberante das fragas do Eume dese bosque atlántico. Vemos aquí unha paisaxe dura tamén, unha paisaxe moi parecida abióticamente á Costa da Morte, pero no interior de Galicia. Ese potente bloque granítico, o río, e como o home non só non sobrevive, sino que ainda arriba se la monta de tal manera para vivir ben nun medio que a priori debería de ser moi hostil. E ademais, unha zona dura xeográficamente e topográficamente que foi habitada polo ser humano dende hai unha morea de séculos, e razón de so dá o seu topónimo, a Ribeira Sacra, toda esa zona desenvolvida inzada de mosteiros, de igrexas románicas que deron fe de que esta zona estivo habitada e desenvolta económicamente. Donde? Nunha zona dura, que o home tivo que amañarse e se inventou todo un sistema magnífico de socalcos, non unha obra de transformación do espazo agrario monumental, levado adiante desde hai séculos, o todo o sistema de produción en socalcos. Por outro lado, que traballamos? O viño, e traballamos a nova introdución da oliveira en Galicia. Todo ese proceso de reintroducción pois pactado xa a priori, que está empezando a desenvolverse en toda a zona da Ribeira Sacra. Lembrades o problema da oliveira en Galicia, non? Cando os reis católicos mandaron arrincar todas as oliveiras de Galicia en represaria polo apoio na Guerra Civil a Juana la Beltraneja. Entón, dixeron, aparte de cortarle a cabeza a varios nobles, nos vamos a cargar as oliveiras, que lles debe de fastidiar tamén aos que non son nobles. Entón, mandaron por decreto arrincar as oliveiras, Galicia quedou sen aceite. E durante séculos estivo sen aceite. Hoxe en día se está reintroducindo xa con especies valoradas, non certificadas previamente, e hai unha empresa de Ourense que xa che asegura a compra do aceite se ti dis que vas destinar as túas parcelas ou arrendadas. Están arrendando moito a diócese de Ourense, as Abas das Montañas. Se ti certificas que eso vai ser para o cultivo de oliveira, hai unha empresa en Ourense que xa che compra antes de que plantes a produción. Por lo tanto, o negocio está, ou polo menos a iniciativa está asegurada, non traballas para nada. Entón, bueno, que son lugares onde podería ser expulsores de poboación, que nestes momentos está crecendo unha actividade novedosa, á vez que tradicional, de recuperación, que parece ser que está a xente bastante ilusionada. Temos o problema tamén da obtención de enerxía en contraposición ás renovables coas hidroeléctricas e os embalses, aí todo, e tamén saber que o viño, a oliveira, como produto agrícola, se compensa a nivel de economía co turismo. Todo este sector de xente que se achega, pois, aproveitando o río e as estancias en casas de turismo rurais e demais. O agropecuario e o turismo están potenciando moito esta zona agora. A outra é a do Ribeiro, a seguinte zona agrogandeira dedicada ao monocultivo. Entón temos aí o Val de Beade, se fixo o desvalto do Beade, que podemos traballar nesta zona. Toda esa historia de recuperación dunha área que hubo un momento en que parecía que se iba al tacho porque o vino do Ribeiro pois estaba bastante desprestixiado, pero a recuperación de cepas autóctonas e as investigacións en I+D+I, máis as novas tecnoloxías introducidas por xente nova, lograron recuperar toda unha zona do Ribeiro con viño de moi alta calidade que está levando premios internacionais
gracias ao esforzo e a recuperación da produción tradicional, utilizando xa técnicas modernas. Temos, por outro lado, o que decía a vila de Ribadavia como cabeceira comarcal, todo o beneficio que traese as infraestructuras, o tren que para aí en Ribadavia, un tren de media distancia, e volvemos co asunto todo dos embalses, a pesares de que neste embalse é un atractivo turístico porque teñen unha playa fluvial e fan competicións nacionais de vela, que bueno, que os embalses ás veces son malos, pero ás veces, pois, como os eucaliptos de Chavín, ás veces tamén pois, teñen outro reclamo que a nivel de turístico, si, hai un campeonato nacional de vela no Ribeiro, que non diría. Vigo é a segunda cidade indiscutible, non, para traballar un elemento da paisaxe en Galicia. Vigo como cidade industrial, como unha estrutura urbana moi distinta que se pode desenvolver en Santiago, e aparte diso como unha cidade pertencente á Eurorrexión, que nos conecta con toda a zona de Porto e aglutina aí unha serie de área metropolitana a ambas as dúas marxes da ría. Entón Vigo, que nace como di Souto, como unha federación de aldeas, se vai configurando como a vila, como a cidade máis poboada de Galicia e cun potencial económico e industrial que non ten, vamos, comparación con ninguén. Entón, de igual maneira, mantemos un núcleo histórico na zona de Vigo, mantemos unha serie de barrios residenciais, pero moi distintos na súa conformación social aos barrios de Santiago, barrios obreiros, barrios que nos anos 80 tiveron unhas connotacións de tipo social, coa reconversión, unha conflictividade que tamén podemos botar mans de hemeroteca, dicir, o barrio de Coia, por exemplo. Hola. Logo temos toda unha infraestructura industrial coa zona franca, Citroën, a nivel pesqueiro, a lonxa de altura, a lonxa de baixura, toda a zona de barcos congeladores. Aquí repetida outra vez. E temos as Illas Cíes, como o Parque das Illas Atlánticas, zona protexida tamén, espazo natural, e o paso do tempo con estas dúas imaxes moi impactantes da zona do Berbés. Temos, por unha banda, unha zona do Berbés dos anos 50 e por outra a actual, é dicir, como o cemento se apoderou, non, de toda a fachada litoral desta zona histórica de Vigo. Pero a percepción de Galicia como un territorio rural onde as cidades son unha excepción mudou sustancialmente ao longo do século XX, cando sobre a paisaxe de aldeas e parroquias se empezaron a desenvolver os sistemas urbáns actuais. Neste período, as 7 cidades galegas multiplicaron por 6 a súa poboación e na actualidade o 50% da poboación de Galicia vive nas áreas urbanas creadas arredor delas. Este desenvolvemento das cidades está a artellar espacialmente o conxunto do país e está funcionando como motor do crecemento económico. Como resultado, atopámonos cun sistema de cidades e rexións urbáns que percorre a dorsal atlántica de Ferrol a Porto, no que as áreas metropolitanas de Vigo e da Coruña constitúen os feitos urbáns máis dinámicos do conxunto de Galicia e onde se desenvolven as funcións urbanas máis complexas. A área metropolitana de Vigo xoga un papel central no futuro do espazo xeográfico, cultural e económico que constitúe a Eurorrexión formada por Galicia e o norte de Portugal. En 1970, a poboación desa área metropolitana era de 285.000 habitantes, tendo na actualidade uns 415.000. Este crecemento non se produciu únicamente no Concello Central, senón tamén nos municipios limítrofes de Redondela, Mos, Porriño, Nigrán, Cangas e Moaña. A localización periférica de novas actividades industriais, servizos públicos, equipamentos e novas áreas residenciais, relacionados todos eles coas novas redes de transporte, contribuíron decisivamente a este crecemento.
En paralelo, vaise producindo tamén a especialización dos territorios en función das súas relacións coa área metropolitana. Neste proceso, a cidade compacta foise especializando no uso residencial e de prestación de servizos, sendo na actualidade a primeira cidade de Galicia cuns 300.000 habitantes, mantendo un tecido industrial asociado á industria pesqueira, conserveira, naval e do automóvil. O primeiro plan estratégico de Vigo, elaborado en 1994, puxo de manifesto que a dotación de infraestructuras culturais da cidade non se correspondía coas súas necesidades. Para palialo, dende entón, novas infraestructuras culturais e educativas foron incorporándose á cidade, permitíndonos disfrutar dos valores da arquitectura contemporánea, presente tanto nos espazos recuperados como nos espazos de nova creación. O Marco é unha proposta museística que ocupa os espazos remodelados do antigo cárcere que foron respectados no novo proxecto. O Marco constitúe unha oportunidade de visitar espacios contemporáneos recreados, desenvolvendo a nova actividade para a que foron pensados. A Verbum, ou Casa das Palabras, é un museo interactivo que permite experimentar e coñecer a través de xogos e actividades lúdicas todo relacionado coa palabra e coa comunicación humana a través de 4 áreas temáticas: lingua, literatura, ciencia e tecnoloxía. O campus da Universidade de Vigo constitúe sen dúbida o conxunto construído de arquitectura contemporánea máis significativo do país. Supón unha oportunidade de percorrer unha mostra moi representativa do que a arquitectura contemporánea pode aportar aos espazos da nosa comunidade. Confiamos en que o proxecto Terra se convirta nun punto de encontro para educadores e institucións de Galicia que compartan a preocupación polo coñecemento de como fomos construindo o noso país, alimentando así a necesidade de reflexionar críticamente sobre o noso patrimonio construído, sobre a tradición herdada e da que debemos aprender, e sobre as prácticas arquitectónicas e de ocupación do territorio que se deben evitar para levar a cabo a recuperación dos nosos espacios vitais que con urxencia debemos emprender. Bueno, seguimos para o sur, Allariz. Allariz é un exemplo de vila de interior, pero xa empezamos a vislumbrar unha certa intencionalidade á hora de poñer esta lámina. E a intención é a de demostrar que unha vila decadente, decaída, despoboada, medio derrubada, pode, co interese da cidadanía, da xente de a pé e un pouco de axuda de fora, volver a ter un pulo importante non só na provincia de Ourense, sino a nivel de todo o país. Entón, nesta lámina, que podemos desenvolver? Podemos desenvolver a ocupación dun valde interior, esa chaira, a conformación dunha vila medieval, o mantemento das estruturas propias dunha vila que medra dunha maneira sustentable, logo ver como esa vila tiña unha serie de actividades económicas tradicionais que non logrou poñer en funcionamento con as tecnoloxías e esmoreceu, pero logo como esas infraestructuras todas artelladas a carón de un elemento primordial para o desenvolvemento de Allariz, que é o río Arnoia, se recuperan, se poñen en valor, se establece unha serie de novos usos que van permitir que a vila de Allariz volva a atraer poboación e vai a desenvolver unha serie de subsectores económicos totalmente distintos, pero herdados desas iniciativas, desde o punto de vista ademais sustentable, dicir, o ecoespazo do Reso, o de que se produza o 70% da enerxía que se consume na vila, todo a escola silvopastoril que dunha maneira sustentable desenvolve unha actividade primaria. Todo eso nace non só
de unha iniciativa gubernamental, senón do apoio e da implicación de todos os veciños. Eses veciños que un día o seu alcalde o subiu ao Monte do Castelo e lles fixo unha única pregunta: veciños, que queredes de Allariz? E os veciños dixeron tirar para diante e volver a poñela en valor. Entón, nos ofrece unha serie de revitalizacións modernas, sustentables no sector primario, no sector secundario e no sector terciario, que son un exemplo de como algo que parecía que non tiña remedio o temos aí en todo o seu esplendor. Logo temos tamén actuacións de land art, o parque de Ibarrola, aí, e sobre todo facer constancia de que esta vila non sería Allariz se non tivese o elemento abiótico do río Arnoia, que é o que modela non solamente a súa paisaxe, senón tamén a súa economía. Hai unha visita guiada a Allariz, un intercambio territorial. Alguén o relata? Veña. Pois un, ou entre os dous. Bueno, relata. Non, tú primero. Bueno, pois Allariz tamén, non? Son 2 días e está centrado o primeiro día, digamos, o contorno, non? Porque o conxunto das aldeas e tal, non? A de Santa Mariña, non? De Agua Santa. Logo o parque tamén ecoespacio, non? O rego e tal, e tamén a granxa, non? E xa o segundo día está centrado na vila. Entonces aí é un pouco a Cristina. Sí, bueno, o día anterior chegamos despois, non, de percorrer e tal o tema da piscina, que tamén é pretexto para ver un pouco todo o labor de recuperación, non, dos espazos que hai a beira do río Arnoia. E bueno, contento la película, si tamén a película de noite, para ver tamén a lingua das mariposas, el Museo del Juguete, os museos, sí, que está xa o día seguinte, non, a vila, que o museo, e logo tamén o museo deste de... Do Coiro. E o muiño, non, tamén. E despois da residencia onde se está, que é unha maravilla tamén. Sí, dos salesianos. Dos salesianos. Sí, sí. Ben, seguimos entón. E agora empezamos nas 3 láminas que nos faltan, que son as que vos decía eu, que son as láminas intencionadas. Teñen, pois, son máis dirixidas hacia unha toma de conciencia en certos aspectos que temos actualmente. A primeira é a Lagoa de Antela, a Lagoa da Limia, o maior humedal desecado de Europa en toda a súa historia. É dicir, había unha lagoa e despois de varios intentos que empezaron nos tempos dos romanos, a mediados do século XX, esta lagoa desecouse e dedicouse a plantar por unha banda patacas e por outra banda cereal. As zonas que non se puideron dedicar a ningún dos dous cultivos se dedicaron ás areeiras, á extracción de area. Entón, un espazo, un humedal do estilo que poden ver na lámina da terra chá de Cospeito, o temos aquí configurando unha terra seca, unha paisaxe monótona e parcelada. Parcelada, ademais, cunha serie de conflitos sociais bastante importantes cando se fixo. Que a xente non estaba feita en Galicia a traballar unha parcelación tan amplia. E iso foi óbice para que se convertise a Limia na zona máis industrializada de España, máis mecanizada de España, porque os habitantes de Xinzo e dos arredores afeitos a traballar nun réximen de minifundio na veiga da lagoa se viron imposibilitados, o sea, se negaban a plantar, porque dicían que era moito, que lles era moita terra. Entón se mecanizou e se convertiu na zona máis mecanizada de España. Ben, que pasa nesta zona? Pois, alguén sabe a historia do que lle está pasando á Limia? Mirade, a Limia era eso, unha lagoa como a máis grande que a de Cospeito,
unha lagoa, que ao seu arredor tiña unha serie de veigas que estaban cultivadas e tiñan un réximen parecido a un pequeno río Nilo, tiñan subidas e baixadas do nivel das augas, polo tanto a productividade era moi alta. En función de esa productividade se propuso a desecación pensando que si as veigas eran moi productivas, o resto tiña que ser igualmente productivo. Nos anos 50 se desecou a lagoa e, sin prospeccións, evidentemente, para que vamos facelas, e se descubriu que o fondo da lagoa era areento. E para nada tiña que ver coa productividade e a fertilidade das veigas. Ben, nestes momentos nos contaba, hai un centro de interpretación da lagoa da Antela en Sandiás, que podedes velo, pequerrichiño, bueno, hai que empezar a chamar porque che baixan a chave, che dan a historia, así un pouco estilo familiar, pero hai un centro de interpretación que podedes visitar e vos lo explican, e nos din que a pataca da Limia, esa pataca que en principio tiña tanta fama, nestes momentos non está acadando un nivel de calidade tal e como estábamos afeitos a oír. Non está sendo unha boa pataca porque o solo cada día é máis areento. E de feito que a maior parte da produción de fondo de lagoa se destina, porque non hai outro remedio, a industrial, a matutano. O sea, nos dixeron así, a matutano, porque non dá calidade suficiente, non? Que pasa nestes momentos? Que isto pode ser en algún pensamento recuperable? Pois, según nos dixeron, a zona destinada a patacas é intocable. O lobby pataqueiro da Limia non é intocable por ningún tipo de organismo. O que sí, agora mesmo están en aras de recuperación son as areiras. Non hai nada que lle viñese mellor a lagoa da Antela que a crise do ladrillo. Coa crise do ladrillo pecharon moitas obras e, polo tanto, se necesita menos area. Nestes momentos a lagoa da Antela só está suministrando area para as obras do AVE. O resto non hai demanda porque non hai construción. Moi ben, empezaron, polo tanto, nunha tirada de fichas de dominó, a cerrar tamén as areiras. No momento que empezaron a pechar as areiras, saiu unha normativa que decía areira pechada, areira que se recupera medioambientalmente, non se pode facer nada nela. Moi ben, pois agora mesmo na lagoa da Antela estamos vendo illas de recuperación medioambiental. O sea, hai leira, pataca, leira, millo, leira, pataca, leira, millo, e de repente unha parcela onde houbo unha areira e agora se deixa para que se recupere. O potencial de recuperación da lagoa da Antela nos dixeron que era increíblemente rápido. En 4 anos está recuperado o que é o fondo. Vegetación, animais, anfibios, réptiles, aves, cegoñas, garzas, nesas parcelas se está volvendo outra vez ao hábitat natural da lagoa da Antela. Que pasa? Que é unha illa ali, outra aló e outra no outro lado. O resto, pois bastante dificilmente va a poder a curto plazo pensar nunha recuperación do fondo da lagoa da Antela. Entón, isto é o principio de como unha paisaxe, porque ademais lles impacta moito, non? É dicir, na mente dos rapaces hoxe en día a desecación dunha lagoa está fora de todo decreto. A ninguén se lle ocurre desecar unha lagoa, non? Bueno, pois isto é o que temos. Como se pode traballar esta ficha? Plantasámola a través da cartografía. Temos a lagoa da Antela nun mapa, tal e como era na súa orixen, no mapa de Fontán, o mapa topográfico nacional, xusto antes de desecala, e o aspecto no mapa de como está agora a lagoa da Antela. Entón, con estes 3 mapas se pode facer, que están á mesma escala, se pode facer unha relación de como topográficamente está o tema. E por outro lado temos unha foto antiga de como era a lagoa e como está na actualidade. Vale? A segunda ficha de intencionalidade é a de paisaxes de fronteira. É unha ficha que intentamos dicir que xusto o contrario do que pon aí, dicir, as paisaxes non teñen fronteira.
As fronteiras son propias dos territorios. Xeopolíticamente, o home ordena trazar unha raya por donde máis lle convén ou por donde haxa un acordo, pero a paisaxe en si mesma non ten fronteira ningunha. Nós ás veces utilizamos elementos naturais da paisaxe para establecer fronteiras, pero iso é unha cuestión administrativa, non é propia da paisaxe, é dicir, o concepto do revés. Que temos neste exemplo? Mirade, esta é unha zona do Támega, na zona de Chaves, Verín, na zona do Ourense. Bueno, se vos fixades, aí pon Raval e deste lado Vilarello da Raia. Raval é Ourense, Vilarello da Raia é Portugal. Ambas as dúas forman unha unidade xeográfica inseparable. Pero non só a nivel visual e de paisaxe natural, senón tamén a nivel social. E nos lo contaban aos señores que vivían ali a ambos os dous lados da fronteira. Vilarello é portugués e nós somos de Ourense, pero realmente sempre fomos un, de tal xeito que as mulleres de Raval lavaban a roupa todos os días en Vilarello, e os nenos de Vilarello xogaban, iban xogar a Raval. É dicir, socialmente non había fronteira, só se notaba que había algún tipo de división cando aparecía por un lado a Garda Civil e por outro lado a Garda Republicana, porque tamén, sin ningún tapujo, nos dixeron que a base da economía desta zona era o contrabando. Agora, coa desfeita coa Unión Europea e a desaparición das fronteiras, perde o seu sentido, pero que o único que se diferenciaba era que tiñan os guardias de diferente color en ambos os dous lados. Bueno, tal é a unificación da paisaxe e da mente dos veciños da Raia Seca que teñen vivendas que pertencen aos dous estados. A vivenda está aí a raia e a mesma vivenda está metade nun lado e metade noutro. Ou incluso as leiras. Hai leiras que están na raia e metade da leira é portuguesa e a outra metade é ourensá. E nos, claro, a pregunta inmediata, jova, e onde pagades a contribución? Non? Entonces, claro, se ríen, acostumbrados al sistema de contrabando, se les da la risa. Ai, non pagamos. Nós temos un sistema de reparto de herencias e de donacións e de compras minifundista de tal xeito que a ninguén se lle ocurre pasarse do límite para estar libre de impostos. Por lo tanto, son leiras que non chegan ao mínimo en áreas, nin en centiarias, nin en ferrados, para poder pagar impostos, e todas estas fincas non pagan impostos nin en España nin en Portugal. E a ninguén se lle ocurre comprar para xuntar. Eso non existe. Entón, é toda unha vida fantástica de poder decir que unha raia é o que diferencia, pero que todos pasan. Un muro é a fronteira, pero dá igual, porque o muro non supón nada, porque a leira a tes en Portugal e ao outro lado do muro tes a casa onde vives que está en Ourense. Entón, pois, non existe topográficamente nin socialmente unha fronteira. Poñemos outras realidades das paisaxes de fronteira. Unha é esta é a zona do Couto Misto. O Couto Misto puido chegar a ser a nosa pequena Andorra. Desde que hai documentos no século XII, o Couto Misto era unha zona ao sur de Ourense, tamén fronteiriza, na zona de Calvos de Randín, por aí, onde non era nin española nin portuguesa, vivían ali 1000 habitantes que non obedecían ni a Dios ni al demonio. É dicir, non pagaban impostos nin en Galicia nin en Portugal, era un couto misto, era zona ali, zona franca. Non pagaban impostos, non servían a filas, non facían o servizo militar en ningún dos dous sitios, non participaban en ninguna contenda de ningún dos dous estados, estou falando desde o século XII que hai documentos. E viviron así, e ningunha forza de seguridade de ningún dos dous estados podía penetrar nel. Incluso 2 kilómetros antes do Couto Misto, a Garda Civil e a Garda Republicana deixaba de ter xurisdicción, o sea, non podían pasar. Era zona estanca. Claro, zona para contrabandistas, zona para xente que era prófuga das xustizas e lograbas chegar ao Couto Misto, eso era, pois, tierra de nadie. Sí, exactamente. Bien, o Couto Misto
o que nós podemos ter como na nosa pequena Andorra, no ano 1846, Isabel II dixo, bueno, se acabou a tontería. Entón firmou o Tratado de Lisboa, onde ela quedaba co couto mixto para integralo en Ourense, e a Portugal lle cedían todos os povos de fronteira pequeniños, que se chamaban os povos promiscuos. E se acabou nuestra historia. Agora hai uns anos, a xente originaria do couto mixto que vive ali está facendo unha recuperación moi importante, ademais moi interesante de toda a súa memoria histórica, para reivindicar o seu pasado, e que foron ata o ano 1945, canto menos, unha zona independente. El futuro pois é de los del couto mixto. E logo temos esta outra, a zona de Lindoso, que temos, por unha parte, a zona de Ourense é unha zona montañosa, despoboada, e a realidade portuguesa é todo ao contrario, é unha zona plana e habitada. Ten un castelo, ten un campo de espigueiros precioso, un campo de cabazos precioso e unha aldea. Entón son dúas realidades a ambos os dous lados da fronteira que si visualmente son distintas, vale? Entón, esta é uniforme, homoxénea, esta é distinta. E logo pusemos a realidade que todos coñecemos, que é a de Valença Tui. Un lugar tamén homoxéneo, pero o home deixou moi claro que o río era o que dividía. E mentalmente, esa paisaxe que non tería por que estar partida na mente da cidadanía, ese río nos fai facer unha raya entre dous estados distintos, entre dúas realidades distintas. É dicir, son fronteiras e rupturas da paisaxe de tipo social. Ademais, admitidas e adquiridas como algo normal. Aí temos unha fronteira, o río. Pois non, o río non fai fronteira. Nós dicimos que esta é a fronteira, porque o río Támega pasa por aquí, e excepto 2 kilómetros a lúa arriba, en toda esta zona, vai entrando e vai saindo en Galicia e en Portugal, e en ningún momento a ningún veciño se lle ocurre decir que esa é a fronteira entre Galicia e Portugal. O río Támega non fai fronteira, anda circulando ao chou entre os dous estados, mentras que o río Miño si temos a conciencia de que fai fronteira. Entón, a paisaxe é un produto social. Era o que intentamos chegar nesta lámina. A paisaxe é un produto social. E as barreiras as pon o home, non as pon a natureza, bueno, en espazos agradables como este, claro. E esta é a última paisaxe que vos presento antes de salir a pasear e al baño. É a paisaxe máis fea, máis horrible e máis dolorosa de todo o libro, porque o nome xa o di en si mesmo, as feridas da paisaxe. Todas esas agresións que o ser humano fai ao medio para a obtención de materia prima, o sea, as actividades extractivas. O elemento, a lámina central, é as louxeiras de Valdeorras, que vos dicía antes que se pode comparar coas louxeiras do Caurel, é a zona de Casaio, esta daqui de arriba é a aldeiña de Casaio, e entón é unha paisaxe que xa se sale de todo sobrenatural, é unha paisaxe que tira a lunar, é desolador. E é desolador non só vela, cheirala, estornudar porque hai unha morea de polvo, senón que ademais o saber que de toda esta desfeita que se está facendo para extraer lousa, desa lousa só se aproveita o 2%. O resto é refugallo que se acumula sin control ningún polas ladeiras do resto das montañas, formando un sinfín de escombreiras que invaden abas, acaban coa vegetación, inundan ríos, cortan cauces, contaminan a atmosfera, fan balsas de algas verdes que tedes aí preciosa, por aí hai unha cousa verde que é unha balsa de algas, máis todo esa rede de camiños para poder chegar ás louxeiras que está, ademais, sin ningún tipo de protección e que favorecen unha morea esas correntías cando ven a época da neve e das choivas, non? Entón, vos podedes imaginar a perspectiva, un mundo de buratos e de escombreiras feitas sin ningún tipo de sustentabilidade e coa obtención, ademais, dunha materia que se dedica a maior parte dela para a exportación. Temos outra imaxe, esta, o Lago das Pontes. Ese proxecto medioambiental de recuperación da mina
de lignito a ceo aberto das Pontes de García Rodríguez, que se enche coas augas de diferentes cursos fluviais, entre eles o Eume, para facer unha lagoa e recuperar medioambientalmente a área, polo menos deixala máis bonita, non, do que era Segurato. Ben, aparentemente temos algo recuperado, o sea, unha mina recuperada, pero eso non evita que ao mellor se lle poida achacar unha serie de conflitos, non? Como baixada de temperatura 2 grados, aumento das néboas en toda a zona, un pH da auga que o que teña fillos lle salen lavados, bastante blancos, un pH bastante alto porque atravesan os regueiros bastantes escombreiras para ata chegar aí, e logo un problema que é futurible e incluso hipotético, que non podemos olvidarnos que a mina de lignitos das Pontes está enriba dunha falla, e que a falla agora mesmo está presionada por toda esa morea de auga, e que ás veces as fallas se volven un pouco locas, pero nada máis. E agora a partir de aí cada un que interprete o que lle pete. Las fallas son moi locas. Ben, outro elemento, entón temos este desastre lunar, temos a Lagoa das Pontes con un proxecto moi bonito, pero que non deixa de ter a súa problemática. Temos a balsa de lodos de unha empresa de aluminios que está asentada en Xove, en Coruña. Esta é a zona de Xove, un pH 10, non hai ningún organismo vivo nesa auga, se están acumulando como unhas 1000 toneladas diarias de lodo tóxico nesa balsa que tedes aquí, logo vos explico como é a topografía. Ao lado da balsa de aluminios temos as canteiras de Porriño, en contraposición as louxeiras de Valdeorras. As canteiras de Porriño aproveitan o 99% do extraído despois de facer catas da beta, o que se destina para a produción é exactamente o que se extrae, e o mínimo que se pode soltar se aproveita ata para a grava e para a area moendo. É a contraposición a isto. Temos unha labor extractiva, temos unha labor que a nivel visual é moi impactante, non? Pero que o seu aproveitamento é total, non se destraga nada, pero grazas a que as investigacións e a tecnoloxía. Nos contaban os canteiros do Porriño que eles foran a Valdeorras a propoñerlles o uso da súa tecnoloxía para extraer lousa, e se reíron deles prácticamente. Nosotros dinamita, que nos sale mucho mejor, pero que destrozades tal, que nos importa. E incluso lles prestaban a serra para poder facer os cortes da montaña, e dixon, pero se cada fío de serra nos costa 6.000 euros, o sea, para nada, o sea, rexeitaron a axuda dos do Porriño e decidiron seguir mantendo esta desfeita a todos os niveis por un asunto solamente de gañar diñeiro rápido, nada máis. Sí, pero el lejano oeste, totalmente, e sin remedio. E non hai? Non, para nada. Non hai ningún elemento regulador. Mentras foron empresas autóctonas a su aire. Ahora se meteu capital estranxeiro e mucho máis a su aire. Entón, a ninguén lle interesa. A ninguén lle interesa meter man nas louxeiras de Valdeorras. A resposta tes xa. Ben, e por último temos as barreiras. Tamén esa actividade tradicional de extracción de barro para a obtención de cerámica, todo. Ben, como podemos traballar esta lámina? Mirade, pusemos as fotografías todas ao mesmo tamaño, para que se vise o impacto visual que produce no territorio cada un destas actividades extractivas. Polo tanto, isto é o tamaño que ocuparía a mesma escala a Lagoa das Pontes, en contraposición, por exemplo, ás barreiras, que non supoñen nada. Non supoñen nada. Se producen elas mesmas, sí. Que pasa? Que ao abandono dunha barreira
supón que en moi poquinho tempo se recupera o espazo, non deixa impacto ningún. A barreira recupera e se recoloriza a zona da barreira. E a de parte, no territorio, o seu impacto, comparado, por exemplo, coa lagoa das Pontes de García Rodríguez, a mina de lignito, é insignificante. Non digamos nada se o comparamos coas louseiras de Valdeorras, que esta fotografía se sale xa do mapa, é dicir, xa non nos entraba. Todo é louseira, todo. E isto é, para que vos fixedes onde está o lago de Lodos, que ademais, fixadevos onde está, na beira do mar, xusto separando por un taluz separado dunha piscifactoría, e ao lado do pobo. Entonces, está en riba do pobo, en riba do mar e en riba da piscifactoría. Pero non se ve, está absolutamente disimulada por unas tullas e unha vegetación preciosa, onde se non metes o nariz para dentro non sabes que aí hai esta preciosidade rosada. E este é o impacto que produce, o que vos decía, un impacto bastante considerable no territorio, bastante importante, as canteiras do Porriño, pero si ten un aproveitamento racional, canto menos. Vale. Ben, empezamos entón agora a terceira parte da parte das láminas, e son as traseiras. É realmente... Non, isto non aínda. Non repartir. Despois, nada. É realmente onde tamén se expande o concepto multidisciplinar deste traballo. Baixo o título de Outras olladas da paisaxe, é onde desenvolvemos todo o tema referido á arte, non? Entón, as partes de arriba son sempre textos literarios, a paisaxe a través da literatura. Como nos plantexamos esta opción? Mirade, introducimos a paisaxe como ensaios e reflexións conformadores da imaxe do país. Por outro lado, collemos textos onde a paisaxe é a protagonista en sí mesma. Unha terceira opción sería a paisaxe como soporte e escenario de tramas literarias. E por último, tratamos o tema da paisaxe nos textos históricos. A través de todo isto intentamos abranguer todos os xéneros literarios, adaptados á idade entre o primeiro e o cuarto da ESO. Como ensaios e reflexións conformadores da imaxe colectiva do país, fixemos referencia a Rosalía de Castro, a primeira escritora en galego que fala da paisaxe. E a fala no prólogo de Cantares Gallegos, cando sin ningún tipo de morriña nin de choromicos lle chama ignorantes aos casteláns que din que Galicia é un cortello inmundo. O sea, non se priva a tía, va a saco con ellos, non? Entón, e a pesar desto chega a tanto a fatuidade dos ignorantes, a tanto a indigna preocupación que contra a nosa terra existe, que aínda os mesmos que poideran contemplar, bueno, e segue, non? Fala en Cantares Gallegos. Este texto o introducimos no dossier teórico cando falamos da expresión da paisaxe, que onte vos contou Paco. Vicente Risco o tomamos como o noso escritor de cabeceira e o introducimos na presentación. Realmente, no seu texto de Leria, resume a esencia do que é a paisaxe, é dicir, xusto a definición que o convenio da paisaxe en Florencia os grandes estudosos deron para a súa definición, acordaron a súa definición, a resume perfectamente Risco cando di que Galicia, dices Galicia moi pequena, eu digo che Galicia é un mundo. A terra é tan grande como tan grande sexa o teu espírito para poder entendela. Entón, a conjugación da terra do home e esa necesidade de poder entendela, de comprendela e de ir máis alá do teu... Nada. De ir máis alá do que o medio natural. Ramón Otero Pedraio tamén nos pareceu outra persoa imprescindible para facer referencia a él no noso traballo de paisaxe. Tamén está introducido no tema da expresión, no dossier de teoría. Otero Pedraio nos fala de que hai que desterrar esta Galicia de playa, de zona de recreo, porque a Galicia hai que vela chovendo, hai que vela chea de nevaradas, hai que vela con brétema, porque a auga, a brétema e a neve forman parte da paisaxe en si mesma.
Alfonso, Castelao, destinámolo para a ficha das fragas do Eume. Mirade, este é un texto moi polémico, que agora non é. Este texto se escribiu baixo... foi este texto que logo orixinou... Non dan de comer as paisaxes. No, a ver, este texto foi escrito con a intencionalidade da potenciación da árbore en Galicia en contra do monte, que logo o recolleu Icona como un dos parámetros para poder empezar a repoboar Galicia de árbores en detrimento de ese monte baixo, non? Pero que agora volve a estar de relevancia na mente dos nosos estudantes para volver a darlle importancia ao que é a vegetación, ao cuidado da natureza. Frases tan de actualidade como o día que saipamos o que vale un árbore, aquel día non teremos necesidade de emigrar. É a potenciación da natureza. Foi escrito con outra intención. Tuvemos as nosas dúbidas cando o pusemos, pero creo que na mente dos nosos alumnos este texto agora volve a ter vixencia con outras connotacións. Pero che decía, porque como aquela ilustración que decía, dice, todos dicen que Galicia es moi bonita. Decía el otro, dice, sí, pero as paisaxes non dan de comer, entendes, en ese contexto tamén, sobre sí, comunicación economicista e tal. Efectivamente. Vai por aí. A paisaxe como protagonista recorremos á literatura poética. Entón, dous grandes da nosa literatura, Manuel María para a Terrachá, cando nos fala de que ollada a Terrachá desde as alturas é semellante a un mar en calma, para medila só valen dúas mensuras, ferrados de corazón, fanegas de alma, a consugación entre o home e a terra, e Uxío Novoneira, que para o Courel, son dous que son indiscutibles non tanto na literatura como nas referencias da paisaxe. Entón, Courel dos tesos cumes que ollan de lonxe e quixin te se ven o pouco que é un home. A potencia que ten a paisaxe frente á insignificancia da especie humana en un área de montaña tan significativa como é a serra toda a zona do Courel. Entón, como protagonista, botamos man da poesía. Como soporte escenario de tramas literarias, recollemos fragmentos de literarios propios de literatura juvenil narrativa. Entón, para Viveiro, pusemos un texto de Vicente Míguez, o mesmo mestre de escola que fixo a introdución de Viveiro, sobre un avó que lle ensina a pescar ao seu neto con artes tradicionais, e contaba, non?, como se pescaba antes. Na Costa da Morte collemos un relato de Marilar Aleixandre, son todos autores coñecidos polos alumnos da ESO. Na Ría da Arousa, Manuel Barreiro, este o mellor é o relato máis infantil, é o de Area Maior, pero é moi divertido. É a historia dos crustáceos que viven nunha batea e, teñen os seus perigos, os seus amores, que veñen recollelos, que se meten nun camión, que os levan a lonxa, é a vida vista, a vida da economía mariñeira e mariscadora vista desde o punto de vista dos crustáceos e dos moluscos que viven nunha zona de ría. A verdade, xa me avisaron un dos outros cursos que a historia real onde pon que se desenvolve en Merexo, pero é trasladable á Ría da Arousa. Para o Ribeiro collemos un texto de Miguel Anxo Fernández, O sabre do francés. Ao contrario da anterior, que é bastante infantil, esta é bastante densa, ao mellor para cuarto de eso vale ben. O sabre do francés que fala de como se organiza a produción do viño do Ribeiro desde os mosteiros. Agustín Fernández Paz, pois que é, eu creo que hoxe en día non viven sin ler Agustín Fernández Paz, sale en todos os sitios. Collémolo para Vigo, cando fala de un adolescente que vai vivir a unha vila e o que ve desde a súa ventá, as paisaxes, e tamén para a paisaxe de fronteira. Un texto que, son uns médicos que se moven entre Galicia e Portugal. E para Allariz, collemos un texto clásico de Antón Cortizas, de Memorias dun río, que xa é de finais dos anos 80, pero que nos pareceu moi musical para reforzar a idea do río, con ese chif-chof, o río discorre algareiro polo medio das rochas, para representar o que supón un río. Non podemos tampouco obviar na etapa do ensino secundario, dentro das tramas narrativas, a banda deseñada. Entón, para o Deza, eliximos a banda deseñada de Ardalén, de Miguel Anxo Prado, con esas paisaxes verdes, suaves, agradables,
bretemosas tamén, non? Que nos dan unha idea do que pode ser todos esos espazos agrogandeiros. Aí está. Pono do dereito. Aí estamos. Elixímola para eso, para o texto, a lámina do Deza. Como soporte tamén de escenario de tramas literarias, non podíamos obviar o noso inxente patrimonio inmaterial que faise necesario tamén reivindicar neste tipo de traballos. Entón, para a Lagoa de Antela, eliximos unha lenda, a típica lenda das cidades asolagadas que se repiten ao longo de toda a xeografía de Galicia, non? Esos que foron unos desgraciados e vino Cristo e los hundió, recollida por Antonio Reigosa, tamén outro dos nosos de sempre, e para as labores extractivas das feridas das paisaxes collemos as cantigas populares. É dicir, as cantigas e as lendas tampouco poden ser alleas á literatura dos nosos estudantes. E para rematar, a literatura, aproveitando que collemos o Códice Calixtino, aproveitando que pasou de ser un gran descoñecido no ámbito escolar a gracias a que o roubaron que o coñece todo o mundo. Entón, grazas a Manolo electricista, pudimos incorporar o Códice Calixtino para a lámina de Santiago de Compostela, onde se describe a cidade, do libro quinto, a típica lectura que todos coñecemos e que eles non coñecían. Hai que deixar claro que a min xa me chegaron algún aviso de que hai que decirlle que o Códice Calixtino non o escribiu Manolo, que o escribiu outro paisano hai bastantes máis tempo. Entonces, pero bueno, que pasou de ser algo descoñecido a ser comentarios habituais na aula e aproveitamos de introducilo. A paisaxe na pintura serían as franxas centrais. Por que pusemos pintura no libro de Pagos? Primeiro, porque é un retorno á orixe. O concepto de paisaxe nace no século XVI como un termo pictórico, como un término artístico, eses holandeses que necesitaban reivindicar a expansión dos polders, claro, non pintaron por pintar, pintaron con unha intención política xa desde o primeiro día, pero bueno, nace como un termo artístico, a pintura da paisaxe, entón quixemos reivindicar esos inicios. Por outro lado, dar a coñecer aos nosos autores galegos. É absolutamente verosímil que un alumno marche en cuarto de ESO, marche a un ciclo, marche ao mundo laboral e nunca tivese oído falar nin de Colmeiro, nin de Seoane, nin de Llorens, nin de Julia Minguillón. Entón, xa que a paisaxe nace como un termo relacionado á pintura, señores, que vos soe, polo menos, os nosos, que a nivel de paisaxe son tan importantes como os flamencos e como os holandeses, e ademais pintan con unha intencionalidade moi parecida. Por outro lado, exactamente aí, amosar a intencionalidade da pintura. A pintura nunca é gratuita. Nun primeiro termo, a utilizan fundamentalmente para non morrer de fame. Pero, en segundo, a pintura é, como toda a arte, un fiel reflexo da sociedade onde se pintou. Entón, todos os pintores pintan amosando unha trastenda da sociedade na que están vivindo ou unha sociedade que pretenden reivindicar. E por último, porque as características da paisaxe, da pintura de paisaxe en Galicia sempre van a ter unha connotación moi forte de conjugación entre o home e a terra. Moi poucas pinturas da paisaxe de Galicia son pinturas ascéticas, sin a presenza do home, que tamén é outra das intencionalidades propia da paisaxe, a conjugación na propia definición. Deste xeito, vos traemos algunhas mostras, por exemplo, esta de Castelao, que os nenos están moi afeitos a ver a Castelao na literatura, pero non na pintura. É dicir, Castelao, con este vento mareiro, representa unha paisaxe que a introducimos para as rías de Arousa, pero tamén decir, e isto que dicimos, yo damos a eles nas actividades, Castelao se enfrenta directamente á pintura de Sotomayor.
el lle di que está farto de ver esas pinturas lozanas en romerías, con eses panos, con esas mulleres tan fermosas e tan sorrintes sempre, que realmente Galicia, e a xente de Galicia non é así, que a xente de Galicia é esta, é a que está azotada, a que está cargada dos ombros polas injustizas sociais. Isto é o vento que lle zoa á sociedade e que el pinta para despertar a sensibilidade da opresión que está sufrindo o pobo galego. Son pinturas sociais. Pusémola para Viveiro. Cando a vimos, a verdade, nos pareceu horrible. Nos pareceu horrible porque, claro, ver este tipo de imaxes, este cochiño por aquí, tal, pois dixen, Dios la madre. Pero empezamos a ler sobre Suárez Couto, non? Que é un señor que propio das Rías Altas. Bueno, Suárez Couto pintaba, pero houve un momento en que empezou a haber toda a destrucción urbanística que se empezou a producir na zona de San Cosme de Barreiro, Rinlo, Ribadeo, toda esa zona. E o home, pois, medio toleou como que se tuvo que poñer a tratamento contra a depresión. Entón, a obsesión del foi pintar a paisaxe antes de ser destruída para deixarlla de testemunha ás xeracións futuras e que visen o que se estaba facendo mal. Foi o primeiro pintor protector da natureza. Que pasa? Que na súa depresión e na súa ansia de deixar todo moi bonito e que se desen conta da destrucción antrópica que se estaba producindo na paisaxe, se lle foi un pouco a man. Entón, pois claro, pintaba cousas así. Idealizou, non? Idealizou a paisaxe. Pero a intención dele era preservar na memoria a paisaxe antes de que fose destruída por todo o que se estaba acaecendo na zona de Rinlo, Ribadeo, San Cosme. Manuel Colmeiro pinta esas paisaxes apacibles, esas paisaxes donde o home sempre está presente, ben en forma de figura, que non é o caso, lembrade, por exemplo, a Sega, non? O cuadro da Sega de Colmeiro tan famoso, pero aquí aparece en forma de construcción. Entón, esas paisaxes sempre traballadas, é a humanización máis extrema da paisaxe elevada á pintura, da man de Colmeiro. María Antonia Dans, no Prado de Curtis, pinta con un nivel xa próximo á abstracción as súas lembranzas. Esta rapaza marcha para Madrid, e entón ela pinta de memoria e pinta as lembranzas que lle quedaron idealizadas da súa infancia. Son sempre paisaxes deste tipo, a paisaxe da lembranza. González Loureiro pinta esta paisaxe que a pusemos para a Lagoa da Limia e lle chama paisaxe, pero é a representación do parcelario e do minifundio galego. Eu cando vi me pareceu unha alfombra, pero según Loureiro, que ainda anda por aí, representa o parcelario e o minifundio de Galicia, ese reparto minúsculo de terra, non? Luis Seoane é un que xa non temos que decir nada del, é un dos nosos grandes, esas manchas planas, esa reivindicación tamén sempre social detrás de calquera das súas obras, esa loita polo espírito galego, non? Por enriba de todo, esas influencias picasianas que ten. En todas as láminas de paisaxe intentamos poñer unha obra realista máis clásica e unha obra máis vanguardista, máis abstracta, para que vexan que tampouco eso, somos sempre Llorense e Sotomayor, que nós temos pintores hoxe en día moi potentes e de vanguarda. A última parte de abaixo é a presentación de unhas propostas de visualización de películas. É igual que na literatura. Plantexamos dúas vías. A paisaxe como protagonista en documentais, Terra e Vento é unha delas e Un viaje por Galicia é a outra, e logo como soporte escenario de tramas cinematográficas de películas de ficción. Ben, que problema temos? Nestes momentos temos o problema de que non nos dejan poner las pelis en el cole, non? É dicir, está recurrida a medida e a norma da SGAE, pero en principio non podemos proxectar películas enteiras. Ben, o que fixemos foi trocealas todas, onde saísen imaxes de paisaxe, montalas e subilas á web. Nos salen trociños de máis ou menos 12 minutos,
Pero esos 12 minutos son os pedazos da paisaxe que se representan cada unha das películas. Non incurrimos en delito con eso. E o resto, que lle interese poñer a peli inteira, pois que a poña, porque eu penso poñela. É dicir, Os xeitos vai pouco, a Valedora do Pobo dixo que está, o sea, quero decir que argumentou que estaba en contra desa medida. claro, pero é unha opinión. Pero é a Valedora. Es la valedora. Nos gusta mucho que diga esas cosas, pero non nos supón nada a nivel legal. Como as GAE nos denuncie, a valedora non nos paga a multa. Exacto. Bueno, en principio van a estar subidas antes de Semana Santa, non? Era? Estas son despois de Semana Santa. Ben, entre 8 e 12 minutos, onde se representan as paisaxes. Que paisaxes de películas presentamos? Pois mira, destas. Para as fragas tuvemos un pouco de problema, porque para elixir pelis para todos os públicos e que non fosen demasiado infantiles, pois, bueno, ás veces non é fácil atopalas, non? Para as fragas do Eume presentamos El bosque animado, unha película de dibuxos animados, pero que pode valer a nivel de paisaxe e ademais con toda esa diversidade da vida, non, que é nas fragas. Para a Costa da Morte presentamos Finisterre e o novo documental de Patiño e de Costa da Morte. Non sei se algún de vos o bichedes. Son 72 minutos en secuencias de minutos Lumière en plano fijo. A verdade, hai que ter peito para poñerlle aos nenos. Pero bueno, é a última que se fixo da Costa da Morte, está salindo ahora unha, a de Sicilia, pero aínda non se acabou de rodar. Por lo tanto, Finisterre e o documental que se pode poñer un pedaciño de Costa da Morte de Patiño. Para Santiago, 13 badaladas. Para Odeza, El deseo. Son todas películas rodadas neses escenarios, non? Mar adentro para a Ría da Arousa. Los lunes al sol para Vigo. Para a zona do Ribeiro escollemos fragmentos da Esmorga, desta última que se rodou. Un viaje por Galicia tamén está para a Ribeira Sacra. La lei da fronteira, un western galaico para a zona de paisaxes de fronteira. Evidentemente para Allariz, a lingua das bolboretas. Prado Longo acollemos para as louseiras de Casaio. Vilamor para a zona do Caurel. Os mortos van á presa para Viveiro Celeiro. E para a Terra Chá, isto foi un mundo, porque non sei, non debe de ser boa a Terra Chá para gravar, collemos a película de O crime da lengua dereita. O primeiro, esta película ten dúas características. Por un lado, se rodou na Terra Chá, que é bastante difícil atopar algo rodado ali, que non sei se é un documental de granxas. E por outro lado, é a primeira película rodada en Galicia low cost, coste cero, promocionada por varios organismos, e os actores non cobraron nada, é cero. Fixérona, se desfixo a produtora, pero a peli quedou aí pois como un fito, non? A primeira peli low cost de Galicia. Vale? Entón, teredes subidos os fragmentos, tedes as propostas, tedes como se xestaron os escenarios, non, nos que foron rodados aí na ficha do libro, e despois se alguén lle apetece arriesgarse e poñer a peli inteira, pois perfecto. A toponimia. A toponimia nos parece tamén outro piar fundamental do libro de Pagus. É dicir, o home, como dicía Navaza, se apropia dun lugar no momento que lle pon nome. Por lo tanto, sabendo que temos a metade dos topónimos de todo o Estado español en Galicia, a nosa apropiación do territorio e dos lugares foi total e absoluta, non? Temos máis de 30.000 topónimos en Galicia, sin contar os microtopónimos que supoñen varios millóns. Por lo tanto, a humanización do noso país podemos deducir que é absolutamente ao 100%. A proposta da toponimia vai a ir nas actividades sempre ligada ao mapa topográfico nacional. Entón, todos os topónimos que propoñemos, que son 10 por paisaxe, están relacionados directamente coa paisaxe e sempre van a aparecer no mapa da páxina inicial. De tal xeito que moitos deles, sabendo a situación no que se atopan topográficamente, se poden deducir o significado do seu nome.
Xunto a este tipo de identificación e orixe dos nomes de lugar, podemos botar man de 2 páxinas web para potenciar un pouco o que é a competencia digital. E é a páxina da Xunta, do nomenclator, da toponimia da Xunta, é unha páxina moi interesante da Universidade de Vigo. Logo, no libro do profesor tedes unha serie de manuais de cabeza Aquiles que nos van desgranando que son orixen, significados dos diferentes nomes de lugar das láminas propostas. Vale? Ben, todo isto nos leva a presentar un dossier de actividades e vos damos de primicia unha delas, unha proposta de actividades. Vale. Mirade, como nos plantexamos as actividades? Igual que o resto do libro. Podedes facer o que vos dé a gana con elas. Podedes facelas todas seguidas, salteadas. Non teñen continuidade unhas e outras. Home, ao mellor a 12 e a 13 van un pouco unidas, non para non facelas moi longas. Pero son actividades que podedes facer en primeiro as primeiras, deixalo. En segundo, as segundas. Saltar, facer a 3 e a 79. A 79 non que non hai. Pero o que sí, os intentamos, a nosa intención con estas actividades é que reúnan os 5 puntos e centros de interés que era o noso objetivo a hora de plantexar este traballo. Entón, as actividades coas láminas van xirar en torno a 5 eixos. Un eixo primeiro de achegamento perceptivo, unha identificación, unha análise, unha valoración e logo xa uns exercicios finais de placer a través da arte. Entón, son os 5 eixos que seguimos mantendo tanto no dossier teórico, no plantexamento dos obxectivos e no desenvolvemento das actividades. Entón, as actividades que tedes aí no cuadernillo vedes que teñen uns números e o número ten un redondel ou un cuadrado. As máis fáciles son as que teñen un cuadradiño. As que son redondas no número son as que entrañan un pouco máis de dificultade, que ao mellor os de primeiro non poden chegar a elas. No noso ver, que logo vos estas actividades podedes facelas, non facelas ou facelas vosas. Ben, o primeiro bloque é da actividade 1 a 12. É onde se presenta todo o mundo dos sentimentos. A que ule esta paisaxe, que formas ten a paisaxe, se ti estiveses aí. Por iso tamén decimos, a veces é importante leválos, se se pode. Que sons se oen? Sentiríaste a gusto, sentiríaste protegido nesta paisaxe. É dicir, é o mundo de empezar a tomar contacto, pero dunha maneira afectiva, non? De entrar en contacto afectivo. Son as 12 primeiras actividades que podedes complementar na clase, poñéndolle o vídeo de 24 horas que vos puso ante Paco, verdade? Hai que poñelo. Ben, mirade, é un vídeo que tamén o tedes subido na páxina web e é como se, en 5 minutos, como se pode transformar a paisaxe ao longo dunha estación ou ao longo de un ano. Entón, as paisaxes non son igual, dependendo pois se estamos en primavera, se estamos en verán, se lle dá a luz, se lle deixa de dar, ou das inclemencias meteorolóxicas. Entón, mirade, explícalle, Rosales. O primeiro de arriba a esquerda é Torés, unha parroquia das Nogais, no Courel. A segunda de arriba é a derecha de aí, a esquerda Quintana, a derecha de Portugal. Estos son os 4 lugares nas 4 estacións, de tal maneira que de 7 a 10 é primavera, de 10 a 1 é verán, de 1 a 4 é outono, e de 4 a 7 é inverno. Entón, se ve toda a secuencia do ano, os numeriños que aparecen arriba é a hora da viña, e permite estar comparando, insisto, os 4 lugares nas 4 estacións de 7 da mañá a 7 da media. Entón, se pode apreciar como nunha zona rural os cambios se ven moito máis, é dicir, van caer as follas, se vai encher de neve. Nunha zona urbana apenas varía. Na Plaza da Quintana a xente e as sombras son as que dominan o paso do tempo, non? E en Allariz é unha zona intermedia onde si se ve o paso do tempo pois nas árbores, por exemplo, as estacións. Se presentan en 3 formatos.
une o mismo lugar nas 4 estacións simultaneamente, ás 24 horas, de 0 a 24. O mismo lugar nas 4 estacións. A mesma estación nos 4 lugares, para poder estar comparando as distintas estacións e despois este formato que é o fundido, que é o mismo lugar nas 4 estacións, pero todo é fundido. Esta foi a montaxe específica que fixemos para enseñar o que fixo de material recollida aí vemos como xa en Torés varía moitísimo, na Plaza de Pontevedra non se move ni son perennes. Ben, entón, este vídeo podemos usalo como a paisaxe pode variar, non? Si vamos ver en primavera ou se a vamos ver en verán, en outono ou inverno, ou incluso se a vemos pola mañán ou a vemos pola tarde, ou si chove ou non chove. Toda esa idea de o efímero, non? Do que pode ser unha paisaxe percibida polo ser humano. O segundo bloque é o bloque de identificación dos elementos, é o que vos decía antes, ese momento onde nós temos que empezar a poñerlle nome ás cousas, empezar a identificar as partes da paisaxe que son abióticas, as bióticas, as antrópicas, e incluso ver dentro delas os elementos máis significativos, non? Nos van definir todas estas o que vos falaba onte Paco do carácter da paisaxe. Para apoiarvos e desenvolver estas actividades da 13 a 19, podedes botar man do dossier de teoría, onde vai como unha plantilla, como unha especie de chuleta que se perden os alumnos poden empezar a identificar cales son os elementos abióticos, os bióticos. É importante o traballo de debuxo, dicir, identificar a base de manchas, de manipular non a imaxe, debuxando manchas coas diferentes tipoloxías e elementos que configuran a paisaxe, non? A toponimia e o nome, o significado do nome do lugar, moitas veces nos vai dar pé a identificar tamén elementos da paisaxe, é dicir, un casal, un souto, un lugar que se chame souto, un lugar que se chame seixo, nos vai a facer referencia seguramente a elementos perdurables na paisaxe. Tamén podedes botar man neste grupo de identificación de actividades na parte de atrás do cuadernillo. Isto que tedes arriba, que está en blanco e negro moi feo, é a paisaxe, non? De Viveiro, a lámina central. E debaixo está o mapa topográfico, de tal xeito que se corresponde verticalmente aos elementos da paisaxe e o mapa. E nós podemos ir identificando nomes, lugares, elementos topográficos, vale? Entonces, este elemento así de facer paralelismos entre o mapa e a imaxe non é fácil, porque eso de pasar de 3 dimensións a 2 dimensións é un sufrimiento para todos, pero, bueno, é unha maneira de inicialos de que hai unha realidade que se pode poñer nun plano. A terceira, xa profundamos un nivel máis na comprensión desas miradas da paisaxe a través da análise. É unha análise que se fai de xeito sincrónico e diacrónico. Falamos de clima, de vegetación, falamos de poboación, se plantexan actividades xa visitando páxinas web e facendo estadística de evolucións de poboación con páxinas do INE e do IGE. Se plantexan tamén cadros de doble entrada de gráficas, e para este tipo de actividades ao mellor nos fai falta botar man, por un lado, da historia xeolóxica do país, resumida no tempo da Terra, e no dossier referido ao tempo da humanidade, que é toda unha evolución desde o Paleolítico, de como o home foi ocupando o territorio e transformando as diferentes paisaxes ata a actualidade. Isto máis as referencias de cartografía que temos no dossier do final do libro do alumno. Entón, esta é a parte xa onde establecemos relacións con páxinas web, documentos gráficos, datos de institucións oficiais. Empezamos a sonsacarlles as relacións multicausais de isto está así, pero o motivo de onde ven
tratamos neste apartado da actividade 20 a 43 o paso do tempo. Que elementos se transformaron? Compara estas dúas imaxes que se introduciron, é positivo e negativo. É a parte máis sesuda. Para todo isto, para chegar a este punto, que é a valoración da paisaxe. Estas actividades da 44 a 52 é onde eles, despois de sentir a paisaxe, identificala e analizala, teñen que mollarse. É onde se desenvolve o espírito crítico deles. Rapaces, temos estas paisaxes están así debido a toda esta multitud de causas evolutivas, e agora, cal é a fragilidade desta paisaxe? Que elementos hai que manter? Que elementos precisamos cambiar? Que elementos xa os podemos decir que son agresións ao medio? Dentro de uns anos, como te imaginas ti esta paisaxe de seguir? Que medidas se teñen que tomar para que as fragilidades que presenta esta paisaxe se volvan fortalezas? É a toma de conciencia. Despois de estas fases de profundar nos elementos da paisaxe e da súa análise, eles necesitan desenvolver o seu espírito crítico e mollarse en proxeccións de futuro, tendo, claro, os datos pertinentes para poder facelo. Desta maneira, a valoración da paisaxe se volve como un traballo de recollida, non de todo o analizado ata o momento. E a última parte era o que vos decía eu, o traballo coa literatura, o traballo de pintura e o traballo do cinema. En ningún momento pretendemos que esta última parte das actividades sexa o comentario de texto propio nin de literatura nin de arte. É dicir, que non se poñan diante da lectura pensando en vai, ahora la tipa esta me va a empezar a preguntar por los morfemas, por los lesemas, pon el sinónimo, analiza la frase y subraya los determinantes. No. Intentamos e pretendemos que sexa unha viaxe de prazer, a esencia mesma da literatura, é dicir, el goce de imaginarme mundos posibles, o poñerme no lugar de quen escribiu isto que eu estou lendo e imaginar o que me está transmitindo, e incluso pensar si eso eu o vin algunha vez, e incluso chegar máis alá e decir, volta ao debuxo tan olvidado en secundaria, podo eu facer un debuxo cos datos que me está dando esta escritora ou escritor de esta paisaxe descrita. É o placer de imaginar, de crear mundos imaginarios. Nada de lesemas, nada de morfemas, eso están en outro lado do temario. Logo, a actividade da pintura, o mesmo, é presentar os nosos, ver que os nosos son tan bons como os demais, e gozar da pintura e ver que intención tiña ese señor a hora de pintar estes cadros. Non é pintar por pintar, é preguntarme que pasaba nese momento para que Castelao pintase ese cadro. Por que Sotomayor e Castelao estaban cabreados? Eu sería capaz de pintar o que vexo desde a ventana do instituto ao xeito de Seoane. Utilizando a técnica de Seoane, eu me podo imaginar, pois, el pabellón de deportes que teño enfrente de min. Disfrutar creando, disfrutar imaginando, facer uns nexos afectivos entre os nosos artistas e os nosos alumnos. Nada máis. Nada de prepararnos para un comentario de texto para a selectividade de arte. E con isto eu remato a miña exposición. Si alguén ten algunha pregunta ou algo para decirme, estou aquí.